podedes topar información sobre o que é o CEDIF, quen compón a Comisión Técnica Asesora do CEDIF, cales son os servicios que prestamos. No apartado fondos podedes coñecer os fondos hemerográficos especializados que poñemos a disposición pública ou ben podedes visitar na web. De alguma maneira, os máis singularizados son o que máis singularizamos é a recuperación de publicacións periódicas do movemento feminista e do movemento LGTB, fondos bibliográficos, aquí podedes acceder ao noso fondo, e a través de Sextina, que publicamos a última entrega, cada 6 meses incluímos un documento inédito, un documento raro, non? O damos a coñecer dos nosos fondos. Invito-vos a que coñezades os... Finalmente, vos falamos do Fondo Especial do Movemento Feminista Organizado, que é unha recuperación documental que comenzamos en 2005, e o Fondo Especial LGTB. Os epistolarios, recuperamos epistolarios de Rosalía de Castro e de Virxinia Pereira. En eventos, hoxe pola mañán, alguén falaba das xornadas. En eventos, clicando aí, podedes recuperar todos os materiais de todas e cada unha das xornadas que se realizaron polo CEDIF, antes Comisión de Igualdade, e tamén todo relacionado con mulleres, feminismos, que calquer outra dos módulos, dos módulos, sí, por dicirlo de alguma maneira, que compoñen o Consello da Cultura Galega, levan a cabo. Finalmente, no álbum de mulleres podedes acceder desde a biografías de mulleres xa falecidas, a través de Mulleres no Álbum de Galicia, entradas tamén que vos falan de colectividades e organizacións, alguna delas relacionadas co agro, podedes ver. As monografías temáticas tamén, recuperamos documentación e memoria de mulleres por áreas temáticas, temos mulleres de teatro, temos un especial sobre o 8 de marzo, sobre a alfabetización. Bien, convido-vos a que os artes visuais e, nas liñas do tempo, é un documento que periódicamente imos revisando e ano a ano vai recollendo cuestións relevantes para a historia de Galicia, a historia das mulleres e a historia do movemento feminista. Finalmente, as cartografías, que o espazo que sempre acompaña, as cartografías, cada vez que realizamos unha xornada, que en principio as chamábamos xornadas anuais, agora as bautizamos como de pioneiras e andainas. Vedes aquí que xa está situada a entrada da cartografía de Nieves Fernández Vidueira, e aquí se recollen as mulleres dos diferentes ámbitos ás que anualmente lle fomos dedicando unha xornada homenaxe e de memoria, historia e reflexión sobre unha área concreta. Con Xoana Torres falamos do campo literario e do campo literario, sobre todo. Con María Josefa Bonenburger tratamos as matemáticas e alxebristas, Olga Gallego, arquivista e historiadora, Tareixa Navaza, xornalista, Mabel Rivera, do mundo de teatro, Elena Colmeiro, artes plásticas, con Mari Quintero, fotografía, con Kathleen Marx, traducción e difusión da cultura galega, arquitecta Pascuala Campos de Michelena, María das Mercedes Goicoa, pianista, oceanógrafa Carmela Porteiro e, finalmente, Nieves Fernández Vidueira, a pastora. Vamos a entrar na cartografía de Nieves Fernández Vidueira. Eu non me vou a enrollar moito, simplemente quero amosarvos que elementos podedes atopar na cartografía, que nes estivechedes hoxe pola mañá no relatorio inaugural. Xa veríades que as facianas de Nieves Fernández Vidueira son enormes, moi variadas. Na cartografía, a través de diferentes espacios, intentamos recoller máis polo miúdo cuestións relacionadas coa vida, coa obra, coa produción en xeral de Nieves Fernández Vidueira. Entón, o que os ides a encontrar nas cartografías, seguimos o mesmo modelo todos os anos, ademais de eso, da fotografía da protagonista,
nun breve texto, aquí, no apartado texto, pois, ides a encontrarvos este breve texto, non? Pois eso, donde recollemos en líneas moi xerais cuestións relativas a Nieves. Logo vos ides a topar con unha galería fotográfica na que temos desde a Nieves de nena, recollemos, volo paso moi rápido, temos recollidas un total de 34 imaxinas, nos P de fotos ides a ver, bueno, quenes están aí, de alguna maneira recollemos dunha maneira visual, non? Bueno, unha maneira visual de percorrer a vida en momentos da vida de Nieves Fernández Vidueira. Si están estas fotos aquí, gracias a que Nieves pois compartiu con nós todo este, o sea, estas fotografías, pero non só. Compartiu, ademais, documentos, ademais da procura documental que fixemos. Entón, no apartado documentos de, o que vos ides a topar diferentes artigos, o sea, documentos de, aquí recollemos documentos elaborados por Nieves Fernández Vidueira. Hai un total de 12 documentos. Algunos deles foron publicados en revistas, en xornais, mais tamén temos algún inédito e un manuscrito. Todos están datados entre década de 90 do século XX e comezos de 21. E, bueno, convidevos a que os visitedes, os vexades, non? De alguna maneira, esta parte que nos contaban hoxe pola mañán de o interese e a implicación de Nieves Fernández Vidueira non só na recuperación da raza da ovella galega, sino na cultura da súa propia zona e na memoria de mulleres tamén, que descubriredes toda esa faciana, os contos, a poesía. En documentos sobre, pois exactamente o mismo, o sea, documentos exactamente o mismo, pero, o sea, este tipo de documentos, pero escritos sobre Nieves. En este caso hai un 25 documentos datados entre o 93 e 2020, tamén novas de prensa, entrevistas, artigos, en profundidade, que aí podedes visitar. No apartado créditos, pois eso, recollemos bueno, os nomes das persoas implicadas para a realización desta cartografía. Como podedes ver, Nieves Fernández Vidueira é un elemento central, sin o seu propio arquivo e, sobre todo, sin a súa memoria, sin a súa voz, non daríamos construído esta cartografía. Cantos vídeos? Pois, eso, hai un total de 12 vídeos, pois, algunos recuperados de internet, e hai 3. Un deles, o vamos a ver, porque é moi cortiño, hai 3 que foron elaborados pola propia Nieves. Finalmente, non. Vamos aquí, o que lle chamamos cronoloxía. Nieves Fernández Vidueira, tal. Aquí, a través de, recollemos, en isto foron fundamentais as entrevistas en profundidade que lle realizamos a Nieves, veredes que hai cantidad de fragmentos da súa propia, bueno, intentamos trasladar a súa voz aos textos, e a estos textiños pequeniños que vedes aquí, e, bueno, vamos percorrendo elementos da súa vida acompañados de imaxes. Entón, intentamos recoller toda a diversidade de ocupacións fancianas, ocupacións, preocupacións de Nieves. Esperamos que vos guste, pero, sobre todo, Nieves, esperamos que che guste moitísimo a ti, porque o facemos con todo o cariño. E xa para rematar, nos vamos a ir aos vídeos, porque hai un vídeo e cando nos lo remitiu Nieves a través de WhatsApp, para min foi eso, o renacemento da vida. Representa para min o renacemento da vida. Cando fomos a primeira vez a falar contigo, pois estaban a preñar as ovellas, e cando meceron os años, este foi o vídeo que nos mandou. Mirade que preciosidade. É a nada deste ano. Preciosidade.
E iso, disfrutade, por favor, entrade na cartografía, disfrutade a tanto como disfrutamos nos facéndoa. Nieves é unha persoa que merece moito a pena descubrir na súa palabra, tamén na súa obra, e gracias, Nieves, foi un encanto, un gustazo traballar contigo. Un gustazo, de verdad. Moitas gracias. Eran son amigas, admírense mutuamente, e preparando esta xornada, pues descubrimos esta conexión entre elas e pensamos que non había ninguén mellor que Mercedes para entrevistar a súa amiga Padre de Deus. Así que vos é este marido. Temos un pendrive con unhas fotiños, se queres, porque si... Quizás esto así. Sí, debe estar ahí. Sí, porque si... Una pone presentación, las otras tal, como voy a tener... Aquí estamos, as amigas. Aquí estamos as amigas. Exactamente. Entonces, penso que das cousas que fuimos falando, algo fui recollendo. Pero ahora... Sí, como non. Vamos a ver. Bueno, en primer lugar, moi boas a todas, pero principalmente aquí a protagonista, non hai como ter unha amiga famosa que se queda un cantado. Estou que xa parece que soy la amiga de la famosa. Pero bueno, esto es un mundo, y vamos a viaxar, como decía la amiga anterior, vamos a viaxar por la vida de Nieves. Entonces, bueno, pues, boas tardes, Nieves. Boas tardes. E estamos debaixo deste castiñeiro, porque é como se fora un castiñeiro, que é a cultura galega, que é a casa de todos e todas, e imos logo a falar desa viaxe polo mundo de Nieves, e comenzamos por la nenez, se queres. A ver que che se ocurre contar. Pois empezamos por a primeira viaxe que fixen, que foi nos brazos da miña nai, dende Fornelos de Cova a Quintela do Pando, que habrá como 12 ou 13 kilómetros, camiñando porque non había carretera, cruzou un coro e foi como salir do Xardín do Edén, entrar no Xardín do Edén e subir ao ceo. Para min foi unha subida ao ceo, salir dun purgatorio e chegar ao ceo, á casa da miña avoa, que foi a mentora, a persona que me formou, que me forxou e que me transmitiu todo o seu saber. A verdad que sempre que falamos, falas de avoa, non? Que é algo que nos une, porque eu tamén criei-me un matriarcado con unha avoa. É unha cousa que falamos a miúdo, non? E sempre está presente na túa vida e foi a persona máis importante, non? Foi a persona máis importante, pero sin dubidalo, a miña avoa. Deu todo
por min, despois de haber criado a 7 fillos, sin posibilidades, o sea que tampouco había abundancias daquela, e criou a 7 fillos de 10 que tuvo, porque os outros morreron, e despois facerse cargo dunha neta que ela tiña 50 anos, que era o que me levaba, e facerse cargo dunha neta así tan pequeniña, pois tiña que ter un amor moi grande dentro do corazón para poder facer unha cousa desas. Entonces, bueno, os meus pais non tiñan moitas posibilidades e ao final, pois, quedei a vivir coa avoa. E a avoa foi a que me enseñou os primeiros pasos, pois a que me levou á escola. Había unha maestra ali en Quintela do Pando, que a escola era en Quintela do Pando. Había unha maestra que, bueno, era dali dun pueblo do lado e sabía ben o traballo que había que facer no campo. E sabía do traballo que tiña a miña avoa para facer no campo e para cuidarme a mí. Entonces díxolle que eu tiña 3 anos daquela, e díxolle, tú trae a rapaza á escola e así, mentras tanto, pois tú podes facer os teus traballos. E así foi como daquelas que os rapaces non empezaban a escola hasta os 7 anos, me parece, eu aos 3 anos empecé a ir á escola coa aquela maestra. E foi unha iniciación, eu que sei, de sentirme parte dos rapaces dali da aldea, pois facíame ver como que eu era maior e estaba na escola, sendo tan pequeniña. Gustouche a escola sempre? Sí. Bueno, pois a maestra portábase moi ben comigo, eu supoño que sería moi rebelde, pois como todos os rapaces daquela, pero xa desde esa época empecé como a ver a diferencia entre os rapaces e as rapazas. Notábase? Notábase a diferencia porque os rapaces salían ao recreo a xogar ao balón e mentras as rapazas quedaban na escola a bordar ou a facer traballos así. O sea, que aquelo sí que era machismo total. E, bueno, e a mocedade, que tal? Unha vez que xa empezas a mocear un pouco, que tal era en Quintela do Pando a mocedade? A ver, eu meteronme na mocedade porque nas aldeas entrabas na mocedade cando pagabas, cando empezabas a pagar para a festa. Pagaba os mozos e as mozas e cando te metían na mocedade, pois era como que, ostras, xa son mozos, entón pagaba. Bueno, pois a mí meteronme na mocedade aos 14 anos, porque ali había pois moi xa pouca mocedade, porque habían emigrado, e entonces había que entrar na mocedade para que houvese presupuestos para facer a festa. Entrei aos 14 anos. Aos 14, sí. Xa, bueno, gustábame algún mozo dali da aldea. Iba a preguntar eu, que pasaba con os namoros? Sí, gustábame. Para min era o mozo máis guapo da aldea e do mundo. Bueno, na festa dos Reyes, cando se acababa de cantar os Reyes, cantaba o rei, sí. Cantabas as Reyes polas casas e despois ibas a facer o petitorio. Exacto, o forno do concello. O forno, sí. Bueno, pois ali facíase, ao acabar de facer a comida e tal, facíanse as cédulas, que era meter os nombres das mozas nunha gorra e o nombre dos mozos noutra gorra. Isto só pasaba en Quintela, ou pasaba en máis sitios? E unha man inocente, un rapaz ou que fose, metía a man, sacaba o nombre dun mozo e o nombre dunha moza. Pois esa parella quedaba emparellada, a ver, virtualmente, pero estaban obligados a bailar o primeiro baile de cada festa que fosen, e daquelas íbase toda a mocedade xunta ás festas, pois quedaba obligado a bailar o primeiro baile con esa moza. Houbo casos
que esa parella, no meu caso, No teu caso? foi a persona que me gustaba. E a persona, o primeiro novio que tuve, e o novio co que me casei. Anda. O sea que as cédulas aí fixeron unha función. Hombre, e despois con este mozo... Seguín con ese Seguín mozo, con el, bueno, sí. a ver, tampouco podía nin salir a festas Xa. con el solo, nin nada, o sea, era Xa. moi seria a cousa. non se podía Bueno, as andar de cousas juerga antes, como ahora, como bueno. era antes. Pero, bueno, por circunstancias da vida, con 16 anos, tuve que marchar para Madrid. É a parte da emigración que é a É máis claro, dura, non? A máis exacto. dura para ti. O máis duro porque con 16 anos eres unha rapaza, o sea, Sí. non estás nin formada, nin... Estás metida, pois, ca abuela. Sí. O sea, para min pareceme unha injusticia moi bárbara que un rapaz con 16 anos tiña que marchar a traballar de empregado do fogar. O primeira desilusión que me levei foi cando me mandaron poñer a mesa o primeiro día e fun e puxen a mesa para a xente que estaba habitando ali e o meu plato. E dixeronme, sobre un plato. Fortísimo. E eu dixenlle, pois, pero non somos tantos, e dice, non, es que usted come na cocina. Eso é fortísimo. Pois sí, foi Moi duro. Foi moi duro, porque, bueno... Canto tempo estivestes en Madrid, non? En Madrid, sí. Estuve hasta os 19, que foi cando me casei. Casaches ali ou aquí? No, casei en Casaches aquí. Quintela do Paño. Já decidiches que non querías seguir ou...? No, despois, un irmán do meu home habíalle tocado a lotería e quería coller un ano sabático e tiña un bar que daba tapas e cosas así, bueno. Entonces, collemos o meu home e eu, o outro día da boda, e marchamos para levar o bar do meu O mesmo día da boda? O outro día da boda. Outro día da boda? O sea, que Non duramos... houve viaxe de novio? Non, non. Bueno. Fomos, o sea, estuvemos ali hasta que tiña que nacer o meu primeiro fillo. En Madrid? Naceu primeiro? Tiña que nacer. Tiña que nacer. Sí. Entonces, eu dixen ao meu home que os meus fillos quería que foran galegos, que naceran en terra galega. Fantástico. Arrancamos pa Quintela, pa casa da miña abuela, donde nunca debera haber salido. Non. Viñamos no mes de julio, e o día 2 de agosto naceu o rapaz, sí. O maior dos. O maior. Bueno, estábamos eso na casa da abuela. Pa Madrid marchamos sin nada, o sea, nada, e cando volvemos, casi sin nada, porque pagamos o coche co que sacamos no bar, pagamos o coche que mercáramos, un coche novo, e o ajuar do rapaz. Xa. O sea que viñemos para casa da abuela e a abuela era a que corría cos gastos da luz, do teléfono, bueno, o teléfono creo que non había ainda ali. A boa era o mellor do mundo. Si, foi pois eso, a persona que lle debo o que son hoxe, o pouco que son, debo yo a ela. Eres moito, eres moito. Entonces foi a volta á terra, despois da emigración, a volta á terra. Que é a terra para ti, Nieves? É o máis grande, é de onde vimos e a onde vamos ir cando xa marchemos, é a terra, o sea, a terra é a que nos dá de comer, a que nos mantén, a que nos transmite a energía que temos, porque hasta o punto que hai veces que encontrome fatal, eu que sei, por cualquera dolor moi grande de cabeza ou que sea, eu o que quero é marchar cas ovellas po monte e é donde eu me relajo, é donde como que, sí, pois como que a terra é a que me bota esa, que me dá esa fortaleza de supervivencia. Cando falamos, como sempre, que aquela historia de que empezaches con unha navalliña a tallar e facer personaxes,
a principio eran para os nenos, non? Para ter os nenos. Si, ao primeiro empecé facéndolle xoguetes porque, bueno, a economía familiar non era así moi boa, entonces sabía que eu non quería que eles estivesen sen os xoguetes que tiñan os demais e facíalle os xoguetes, os que podía, de boa maneira. Foran ali a facer un programa sobre as ovellas da televisión española e viron o meu fillo ali con un puñal e non sei que máis tiña cavando na terra e preguntaronlle a ver que lle fixera aqueles xoguetes e dixolle a miña nai. Dixo, ostras, entonces foi a reportera que se chamaba Cecilia e díxome, de verdade fixeche tú ese xoguete? Digo, sí. Dice, ostras, pois tiñas que seguir facendo porque salenche moi ben. Tiñas que procurar facer outras cousas. Con a navallina? E que a navalla, sí. Os xoguetes de madeira con a navallina? Sí. De onde sacabas? Que madeira? Con carballo? A madeira de todo. De todo? De todo. A máis sinxela de traballar é o abedul. Abedul. O sea que si tiña un trozo de madeira sin forma ninguna, o sea, un taco de madeira, ou para facer caretas, ou para facer unha peonza, ou cousas así, collía de abedul, o sea, collía a madeira. Madeira, para formar blandiña. Exacto, cortada en boa lúa, na lúa menguante, e entonces escollía a madeira que a mí me gustaba. Escollía tamén nogal e cereixal, que é moi bonito, pero o normal agora, cas figuras que fago, pois escollo... Cantas figuras fixetes? Sobre 700 figuras. Cantos anos levaron estas? Bueno, toda a vida. Levaron desde que empecé cos rapaces... Conservas as primeiras tamén? Sí, algún. Algún avín por aí. Hasta que morreu a abuela. Despois? Non, despois empecé con outra... Con outro tipo de historias, sí. Porque, bueno, eu que sei, eu sigo vendo... Cando hai un... Cando ves unha carballeira, un souto de tal, enseguida estás vendo a figura, non? Claro, porque a madeira, o sea, a forma da galla pide o que vai a salir dai. Pero eu sigo vendo, cando podamos os castiñeiros ou vou polo monte hai unha... O pico do Bouzo. Sigo no pico das Bouzas. Pico das Bouzas, é verdad. Pois sigo vendo, pero, bueno, xa a navalla tira da mau e a mau está moi forzada de tanta navalla e outros traballos que hai que realizar. Outra cousa que sempre vexo, que vemos todos, que ese amor por os animais, a parte das ovellas, das cabras, os burros tamén che gustan, e os cans. Unha anécdota, contar unha anécdota dunha burra. Ali un veciño tiña unha burra e as burras e as vacas na aldea prendías, o sea, levaban un cabeceiro e unha corda, no caso da burra levaban unha cadenilla e prendíanse á noite, chegaban ao curral e prendíanse nunha presión. Chamábase presión nunha corda, o sea, nunha argola, pois prendíase coa cadenilla. Pois a burra caiu na presión, o sea, meteu a perna por entre a cadenilla, caiu así e rompeu o pescozo. E chamaron ao veterinario e o veterinario dixo isto non hai nada que facer porque ten o pescozo roto e habería que inmobilizarlo e non hai forma como se sujeta a burra e como se vai a aguantar. Entonces dixenlle eu ao veciño, pois se a burra cura inmobilizándolle o pescozo, jolín, pois iso é fácil de facer. Dice, logo como? Pois con unha máquina de coser, sabes, o que leva por riba a máquina de coser, a fundo, como se chama? Bueno, de madeira, que son de madeira rígidas. Exacto. Bueno, pois metémoslla no pescozo, a burra quedou aí inmobilizada e despois colgámola con unha manta, un cobertor doblado e colgouse polas dúas esquinas, a burra quedou de pé e o pescozo dereito
E aos 2 meses volveu o veterinario e como que quedou alucinado. alucinado. Sí. Bueno, isto O é sea, demasiado. sí, de verdad, de Esta verdad. muller vale para todo, a verdade é que sí. Eso foi unha... Que despois a burra Sí. era caraba as patatas miñas, a ver, a que lle apañaba as castañas, o sea, que a burra seguiu moitos Al final, deu anos. moito de sí a burra. Si, Moito es que de os sí, animais sempre moito. agradecen. O sea, pobriña, Pobriña, que librouse de morrer. De morrer, pobre. Sí. Outra cousa que pola mañá algún comentario que fixeran hoxe das beceiras, non? Vos ali tiñas beceira. Cando viñemos de Madrid, ainda había... Bueno, igual non. Antes de marchar para Madrid, ainda había beceiras. Ainda había, sí, e despois cando viñemos tamén ainda había. A miña abuela tiña 18 ovellas polas que gardaba 4 días, porque gardábase por cada 5. Xa. O sea que 5 por 4, 20, pero si tiñas menos, tirabas o redondeo para arriba. Entonces íbamos 4 días cando che tocaba, o sea, o resto dos días non ibas porque iba o resto da xente, o sea, de verdad que era moito millor. Sí, claro, porque máis así, cómodo, claro, porque a ibas... persona que se encargaba e lo demais podías facer outras cousas. Exacto, e tiñalo ganado igual, e sacaba... Brandeiros. Exacto, bueno, pois a beceira estuvo hasta máis ou menos por 84 ou así, e despois foron... A xente que quedaba era maior, e foron vendendo e ao final quedeime sola con ela. Outra cosa que sempre falamos, como era a xente tan comunitaria, como facían as mallas conxuntas, as segadas, as carrexadas. A seitura facíase en conxunto, facíanse, pois, como se foran cooperativas, igual. Facíase primeiro a dun veciño, despois os outros todos para o siguiente, hasta que se acababa. Despois empezábase a carrexa. A carrexa igual. Como había familias que tiñan solo 2 vacas, e para facer a carrexa hai que poñer 2 ou 3 parexas. Entón facíase en conxunto. En conxunto, todo comunitario, era unha aldea absolutamente. Exacto. Pois facíase a carrexa e despois a malla. Mallaban con mallo. A ver, eu non acordo a mallar con mallo. Acordo a mallar con mallo porque o meu abuelo mallou cun mallo que botáramos unha leira de cebada, e a cebada o maquinista que iba a mallar cunha máquina co tractor, pois non a quería mallar porque, bueno, decía que lle deixaba as ganas nos filtros, bueno, nos... como se chama? Ti non chegastes con mallo, pero si viches... Pero vin traballar o meu avó, si. Eu traballei con... O sea, eu aprendín con el. A meda na aira era unha festa. A meda facíase, ao millor, en cada aira facíanse 2 ou 3 medas de varias personas. O que era a festa era cando se mallaba. Pois xuntabas a aldea toda, tamén o mismo, empezabas a mallar no fondo da aldea e iba a aldea toda a axudar a mallar. E despois, nas mallas, pois dábase bebidas, dábase galletas, chourizos. E tamén as muiñadas, era un muiño tamén comunitario. O muiño tiñamos que ir a outra aldea, porque o que houbo ali na aldea... Eu xa non acordo nin a velo, o sea, ese sí que non o acordo. Sei onde está, que está soterrado, pero eu non acordei a mallar ali. O sea, a mallar, a moer. E fornos? Era fornada comunitaria? Sí, pero íbamos ao muiño, cargaban a outra aldea, e había que ir, cargabanche o centeo na burra, eu marchaba ca burra, que debía saber o camiño, porque eu era unha rapaza e, imagínate, e iba ao muiño a Santa Mariña da Ponte, que é outra aldea, e despois cocíamos. Pedíase a vez, porque había un forno coa aldea inteira, pedía a vez para cocer, dábanche o formento, a masa nai, que lle chaman, e... facía a masa, e da túa masa deixabas outro cacho de formento para a siguiente que cocía. Ese era o auténtico. Exacto, a masa madre. Era a levadura máis auténtica que existe. Outra cosa que tamén me contaches alguna vez é que
os contos, non? Os contos de la lareira, pero que chegou un momento que ti facías os contos a teus fillos. Eu facía o meu xeito. E como eran? Si quería que, pois eu que sei, darlle unha lección de que hai que respetar as árbores, que son o máis grande que hai no mundo, porque cando un Eso árbol... escribíalo para Claro, que eles tuveran uns contos feitos por ti. Exacto, exacto. Esto es tremendo. Escribíalle, pois eu que sei, sobre castiñeiros, sobre un can que se perdeu... Os cans sempre, sí, na tua vida, sempre. Os cans son, eu creo, que os compañeiros máis grandes que ten unha persona. O sea, a fidelidade máis grande que vin eu na miña vida hacia a miña persona foi a dunha cadela, que deu a vida por min. Si, me contaches eso, quedei sorprendida. E logo fixestes allí un dolme. Esa que ti fixestes o dolme, a tumba que é un dolme. Sí. Como se chamaba a cadela esa? A cadela chamábase Lassi. Eu levaronme ao hospital, estuve máis tempo do debido, e a cadela non comeu máis, nin bebeu. Hasta que volveches, Non, morreu antes. Morreu antes, Dios. O sea, deu a vida por min. Sí, por culpa miña. Tremendo. Bueno, vamos a cambiar de registro, porque se non vamos a chorar. E nosotros ante un can... Bueno, fixéronlle os meus fillos un dolmen... Un dolmen maravilloso. Que é a tumba da cadela. Pero isto como pode ser? Isto non... Isto como pode ser? Sí. Vamos a falar de Entroido, porque é algo que vosotros ali decís Entruido. Entrudio. Porque en cada lugar de Galiza vamos aparecendo con distintos nombres. Unha das cousas que nos une é o Entruido. O Entruido foi que nos uniu. Porque cando eu expuxen unha exposición de mascarados, pois ali estaba Nieves tamén. E cando cheguei a súa casa vi aquilo que ten ali, aquel tótem que é tremendo. E logo a cantidad de máscaras que fixestes e de pantallas. pantallas. Bueno, a ver, eso é... Contame un pouco, como era o Entroido antigamente? Antigamente as mulleres estaba mal visto que fosen o fulión, porque decían que as que iban a tocar o fulión que eran moi lixeiras de... Bueno, que estaba mal visto, que as mulleres debían quedar na casa ou cando chegaban á bodega era que sacaba a xarra e a que daba as galletas ou o que dese para que todos beberan. Pero bueno, co tempo isto foi mudando e agora as mulleres, pois se non tanto, igual tanto ou máis como os homens. Hai cantidad de mulleres. Hai cantidad de mulleres e que levan moi dentro. Exacto, levan moi dentro. Unha cousa que noto en Viana do Bolo, non? Porque é un sentimento, non é unha cousa normal, non é ir a un Entroido como cualquier outro sitio. Non é carnaval. É un sentimento e ali a xente vive absolutamente toda unha cousa profundísima. O sea, eu quedei completamente sorprendida del sentimento que teñen tan profundo polas máscaras. É que non é só polas máscaras, sino por todo. O fulión, todo é en conxunto. O fulión é unha forma, cada aldea ten o seu sonido diferente. Eso é algo interesantísimo. Cada aldea seu sonido diferente. Claro, cada aldea ten o seu son co bombo e caixada. Eu escoito tocar un fulión e digo che de que aldea é. Claro. Eso já é o máximo. Pero eu é todo. Dentro dun Entroido, eso é o máximo, saber de onde é cada un. Sí, claro, pero eso eu é toda a xente da vida contana. Toda a xente, é increíble. Os de Viana do Bolo son distintos a todos. Non, eu creo que eso xa foi de toda a vida. Mamámoslo así xa. Legado la sangre. Exacto. Aí está. Unha cousa que quería preguntarte respecto ao Entroido. As comedias do Entroido, como era isto? Ali, na nosa aldea, chamábase fuliadas. Fuliadas. É como unha representación teatral escrita en verso con sátira. O sea, falas o que pasou durante o ano, pois con sátira. Meténdote ca xente, con as cousas que pasaron. Claro, exacto. Que sea
simpático, pero ao mesmo tempo que vas dicindo, botas algunha patada que outra, Sí. que son verdad. Claro que sí. E logo xuntábanse comidas Iba a ser un pueblo alto. Invitávate. Exacto. Hai que Quintela... ir de pobo en pobo, este ano vamos a todos. Porque facemos unha ruta gastronómica. Eso. Quintela iba normalmente a Fradelo, Sí. bueno, iba tamén antes de que o encoro cubrira a Santa Marta e Volado, Sí. pois iban eran máis hacia Santa Marta e Volado, Sí. pero desde que o encoro Sí. Eso cubriu, perjudicou. pois claro, xa o mismo Cabeceira, Sí, cando sí. tiñamos Beceira, Pasaba o mesmo tamén, porque tamén pois cortaba, non? a aldea de Santa Marta e Quintela xuntaban as Beceiras e facían trashumancia á Serra de Queixa. Ah, fíjate, que eso é increíble. Exacto, e sin embargo, Centro de Queixa. desde que deu o embalse xa non se Xa non fixo, podíamos, claro, les cortan. Santa Marta xa non había nada, Sí, o sea, sí, sí. que quedou debaixo da auga, Claro. e Volado igual. Entón, Quintela, como xa aproveitaba o terreno de Santa Marta, Sí. pois xa deixou de ir á serra e perdeu... Claro, eso Perdeuse supoño co dereito ou Sí. non sei. Outro tipo de festas que tamén tiñades ali, que recordes, non sei, esa zona de Pixeiros que hace tamén unha festa de viño, por la zona vosa non. Non, non. Por la zona non. Pero Non en salía Quintela, a por festa... exemplo, tocaban a gaita ou en festas normales, Sí, bailaban. o aviador. Aviador? Quen era aviador? O aviador de Quintela... Hosti, este Sí. non lo veo nunca falar. Sí, ó. Ai, non me contaste. Aviador de Quintela é novo, No, hombre, ese... É unha premisa. Deste non sei. A ver, A como ver, é? era o gaiteiro da aldea. Chamábanlle o demo e o aviador. O sea que sin comentarios. Xa sabemos. Bueno, pois este foi a guerra con 18 anos, voluntario, a legión, e cando veu da guerra, pois algo deixara por ali. Bueno, el dixo que quería volver a onde estuvera, e estuvera na aviación, e que quería volver ali, e que iba a facer un avión. Ah, Sí, un avión? Sí, fixo un avión. Bueno, pois, e fixo un avión. fixo un avión, isto decía el, o sea, eu coñecín ese home e contóunolo el. Bueno, pois fixo o avión, cando acabou de facelo, meteu víveres, meteu pan, chourizos, xamón, viño, un garrafón de aguardiente, Eso que non fan. e botouse, o sea, emprendeu o vuelo, e ao chegar por riba do castelo de Viana, pois empezou a perder altura. Ostras, dice, vou empezar a soltar lastre, a tirar as cousas que máis pesan. E lo único que deixou dentro foi el aguardiente. O garrafón de aguardiente. Pero, ao final, quedou nin garrafón de aguardiente ni nada porque se estrellou. Bueno, a realidad... Morreu? Eso contaba él. Pero a realidad foi que fixo un avión, de verdad, e botouse a voar. Pero... en picado. Lo que non pasa en Viana non pasa en... Xa cho digo. Eso é de logo. E de aí lle quedou o aviador de Quintela. Chamaban o demo porque tocaba a gaita... Ainda vive? Non. Tocaba a gaita que era impresionante. O sea, tocaba de oído, que non había estudiado en ningún lado. E pa min foi o millor gaiteiro, nin Saibane, nin Naide. Pa min foi o millor gaiteiro que houve no mundo inteiro. Unha cousa que tamén te quería preguntar, os brindos. Se as festas facíais brindos ou regueifas. Algo polo estilo a regueifa. Eso pudo influir, esos brindos e esas regueifas, pudo influir despois para teus versos, os comenzos dos versos? Eu creo que sí. É a raíz. Sí. Porque cando se facían os convites eran cando se casaba un matrimonio, o sea, unha parella, invitaban os amigos máis cercanos e a familia. Sí. Pero despois, dali a un mes ou ao ano ou así, facían un convite para a aldea inteira. E era no teleclub. Bueno, temos un salón grande ali na aldea,
E ali xuntábase a aldea inteira. O primeiro empezaron dando viño e pan e sardiñas. E despois xa se empezou a dar máis historias, pero que o bonito da tradición era eso, facer a invitación ao pueblo inteiro. Pois nesas reunións, nese convite, era donde os señores da aldea, normalmente os homes, Facían os brindos. facían os brindis. Brindis, que chamabais vos, sí. Brindis. Es que en cada sitio hai... Claro, e sempre, pois, ca picardía, ca picaresca... Dando aí un puntiño. Exacto, pero sempre rimándose con rima, igual con a regueifa. E iso tamén axudou que despois ti, a lo mellor, al hacer isto... Sí, por eso é tan sencillo facer rima. Pode ser, por eso te resulta máis. Sí. Porque te salen como, é unha cousa, É a rima. poesía toda tamén é tremenda. Es País. que isto vale para todo. Unha cousa que tamén quería preguntarte, porque onte hoxe falaba unha rapaza aquí que estaba que recuperara o ciclo da lá. Había tecedeiras en Quintela? Había dúas casas que tiñan o tear, O tear. ou había tres casas que Plantaban tiñan o liño, tear. había... Plantaban liño, había liño, a miña abuela plantaba o liño, pero eu, pero eu non o Bueno, xa. xa Pero non o sí vistes, que me pero sabías contou, que te contou. claro, Sí. e eu teño apeiros, algúns apeiros que están guardados. Sabes se había fiadeiros onde se xuntaban... O fiadeiro, a ver, chamábase fiadeiro, en Quintela chamábase fiadeiro ir o xuntarse nunha casa, un grupo de mocedade ou xente maior, ou decían ao acabar de cenar, eu vou co fiadeiro para a casa de tal. E aí era onde se contaban os contos de medo, contos de risa... E despois eran os que tú aprendiches aí, despois claro, facías os teus. a xurdir. Unha pregunta, houbo tasca, taberna, cantina en Houbo Quintela? Si, houbo unha cantina, pero eu non pude entrar. Non, por que? Pois porque as mulleres estaba mal visto que entraran á cantina. Eso sí que... Pero eu xa acordo sendo eu moi pequena. O sea, despois xa non houbo máis. Desde que empezaras a hacer os xuguetes para tallar, para ir tallando con a navalliña os xuguetes dos nenos, despois como fixestes o paso para aumentarlo a esas pezas grandes, a algunhas pezas que tes que se sorprenden? A ver, Houve algún proceso que ti... Sí, o pensabas ou salía no momento? Non, o entrudio é unha cousa que a min me regule moito, a levo dentro. Ese sentimento que falamos. falamos. Entonces os meus fillos, pois sobre todo o maior, pois gustaballe moito o boteiro, e tiña 10 anos daquela. Pero comprar un boteiro, o sea, o traxe de boteiro e a pantalla, eso ni de coña. O sea, nin tiñas quen xo fixera, eso o había, tampouco había tanto diñeiro como para comprar eso. Entonces eu, un día que iba cas ovellas polo monte, vin así, iba andando e de repente vin como unha cousa que tiña un ollo e me miraba para min. Ostras, digo, madre mía. Fixeime ben e dei así co pé e era a mitad da careta dun boteiro. Anda, que tes quedara ali? Unha casa que esborrallaran E tiraron o cacho da careta foi ca basura a tirar. Entón eu collina e xa o meu home e o meu fillo foron a cortar un cacho de bedul e fixenlle a primeira careta de boteiro ao meu fillo. A raíz de aí, pois, seguín facendo caretas, máis caretas, en pequeno, en pequeniño, e fixéramos unha carroza para ir a Viana, toda cuberta, iba a cabina do tractor, toda cuberta de caretas de madeira. E atrás iba o oso que teño feito de orizos de castiñeiro, un peregrín feito de bullacas dos rebolos, que xa sabes cual é, o fillo pequeno e outro rapaz iban vestidos de pastores.
asando en chourizo, Anda. na carroza. E o meu fillo maior e o meu irmão foron de boteiros, co primeiro traxe e as primeiras pantallas que fixen eu na miña vida. O sea, a pantalla do meu fillo era o sistema solar, o sea, era o sol, a lúa e as estrelas, e a terra. E o outro era, seguindo o estilo de Viana, o sea, das que había en Viana. E despois, a raíz de aí, xa cada 2 ou 3 anos facía outra nova. E facíamola en conxunto, o sea, non era traballo non solo, sino que eles, o Iván a veces diseña o dibujo, o fillo máis novo, por ese dibuixo que fai o Iván, solda, fai cos ferros como se dice? Bueno, a pantalla, pero armación. E despois picamos o papel, que tú ves como van, de tupidas de papel, e despois pego eu ese papel. Eso é absolutamente artesán. Claro, sí, pero é un traballo en familia, o sea, que non é só feito por mí. Esa parte é comunitaria vosa. Non, é do grupo da casa. O sea, eles pican papel, axudan a picar papel, o meu home tamén, que é raro, pero bueno, tamén me axudou a picar papel. Moi ben. Eso é importante. E é un traballo en conxunto, e facemos as pantallas, todas as pantallas que facemos levan un significado diferente, o sea, facémola con un significado, non lle pomos aí o papel porque sí. Para vos é moi importante. Moi importante, o sea, é ver cando o meu fillo ou outro boteiro cualquera levanta a cabeza para arriba, é ver alzar un ser mitológico que se transforma, o sea, o rapaz ou o viringuelo que vai dentro, que hai veces que son os rapaces delgadiños e collen 17 ou 18 kilos así para arriba da cabeza, se non se transformara nun ser especial, con masa, rompería o pescozo, correndo, porque tú veis as carreiras que ten. Sí, é tremendo. E os saltos. O sea, que é magia pura. Sí, magia pura. E eso está. Entroido é maravilloso, e é o que nos une tamén. Unha cousa que quería que me contaras esos libros, non? Porque todos os días pones nas redes un poema maravilloso, unha fotografía, porque tamén eres moi boa fotógrafa, cada vez mellor, además. Eso dices tú? Non, eu cada vez é menos. O que digo é que me encantan todas as fotos, me encantan os poemas. Moitas veces digo, esta muller, que sentimento ten en esos poemas? As fotos... Te basas en cada foto para facer o poema? Saco a foto o que me chama, o sea, non saco unha foto así porque a busque, sino algo que me chama nese momento, e son as mellores, as que ten algo detrás, a que che dice, ostras, sacalle esa foto enseguida, pois esa é a mellor, pois despois sobre esa foto escribo, sobre o que me dice, o que me dixo antes de facela e o que me transmite ela. E moitas que falas das mulleres? Porque as mulleres, inda hoxe, sigue habendo moito machismo. Inda o que pareza que non, sí que o hai. Non tanto como antiguamente, pero sigue habendo machismo. Se as mulleres mismas non tiramos por nós, entonces quen vai a tirar? Somos nós as que nos temos que empoderar. Non sei. Fantástico. Eu creo que se alguna cousa máis quere contar, pero estamos aí, non sei como estamos en hora. Tenemos un poquinho. Pois, ela, por exemplo, aparte de estar en as redes, colabora tamén fala moito con Radio Cornellá. Incluso colabora na revista. Na revista, incluso. Bueno, é xente que me colleu un cariño especial. Sí. Moi boa xente de Radio Cornellá. E logo, sabemos aquí, en toda que cantidad de vídeos e de calquer día fan unha película inteira. Isto ten que ser, hai que hacer unha película que sexa... Non, que va.
Nieves. Eu son nin máis nin menos que cualquera das mulleres que hai aquí nesta sala. O sea, cada unha ten a súa... O sea, cousas que fará Rosa ou Lucía ou cualquera das... Tú, Pois todos somos iguales. Cada un, exacto. E todas tenemos que dar un pedaciño de nós. Exacto. A historia non guardalo para nós, espallalo. O sea, para que vas a guardar para ti un sentimento que teis aí, pois boto fora. Sí, claro que sí. Eu teño que agradecerte moitas cousas tamén, que cando presentei en Viana a exposición Mulleres me presentaras a mí, por eso cando me dixeron que tiña que venir aquí dije, pues, que teño que pagarlo. É que presentar a Mercedes, iso sí que é un honor. No, pero o honor es para mí presentarte a ti. Es que somos moi amigas. Sí, a verdad que sí, sobre todo por la cantidad de WhatsApp y la cantidad de conferencias de 400 horas que podemos falar de todo menos de lo que a lo mellor teníamos que falar. Que a mellor quedamos para algo, pois todo, pois de calquera cousa. Outro día estivemos falando, eu contándolle a boda de un sobrinha en Miami. Digo, que coño iba a hacer ali? Nada. Pois entonces non fun. E ela entende perfectamente que non fora. Por supuesto. Eu buscaba eso tamén. Sí, no, buscaba tranquilizarme, que non é igual. Porque é importante as cousas que contamos así por detrás, verdad? Conteiche a historia aquela do colexio. Si, contaste unha historia do colexio que me quedou grabada aquí. Esa non a contaste, Xose, porque todo non querrás contar, deixe para outro día. No, esa botámola. Va, pero venga, bótala. Estábamos, é para que sempre houve bullying no colegio, e non só por parte dos rapaces ás rapazas ou das rapazas aos rapaces. O sea que estábamos no recreo xogando as rapazas ao corro e había que cantar unha cantiga que se cantaba. Estaba o profesor de música e a profesora que tiñamos de tutora en escola hogar. O profesor de música oíate cantar, entón chamábate, xa che decía se valías para ir ao coro ou se non valías. Entón tocoume a min cantar. E cando acabei, chamoume alí e dicelle a profesora, dice, que pena, esta niña non vale. E dicelle o profesor, por qué? Dice, no, porque non habla bien. E dice, cántame a escala musical. E cantei a escala musical e dixo, pois sí que va a ir ao coro. Eu non sei se me escolleu para darlle na fuciño á maestra que había dito aquela barbaridade, porque fíxome sentir tan pouca cousa. O sea, que todos os que sean maestros, que por favor que nunca fagan de menos a un rapaz, porque é a cousa que te deixa marcada para toda a vida. O sea que, bueno, que ao final fun ao coro e librábame de estudiar a Beethoven e todas esas historias e iba a cantar. É tremenda esta Nieves. A verdade é que sí, estou encantada. Eu máis, sí. Moi encantada de estar aquí contigo no teu día, que foi un día precioso. Sí, a verdade é que sí. E agora temos que ver un vídeo, por lo visto, non? Non sei cando toca, como estamos agora. Bueno, primeiro que agradecer a María José, a Rosa, a Marián, a Lucía, non sei se me olvido, bueno, a toda o Consello de Cultura galego, bueno, a todos, agradecer moitísimo, moitísimo este día. E o grandísimo honor para min estar sentada aquí neste momento e disfrutar dun día tan maravilloso. Moitísimas gracias.
Agora vamos a poñer un vídeo que fixo unha compañeira que eu sei que para María é unha persona tamén moi importante na súa vida e que me pideu que de alguna maneira quería que estuvera hoxe aquí. Entonces vamos a ver primeiro o vídeo e despois continuamos. Bueno, pois aquí estamos onde empeza toda esta historia na sede do Sindicato de Unións Agrarias de Viana do Bolo. Isto é un pequeniño inciso para decir o que é Nieves, o que é María Nieves Fernández Vidueira, unha compañeira afiliada ao Sindicato de Unións Agrarias. Como ben dixen, vai un momento, toda esta andaina empezou no ano 2001, ali na sede de Unións Agrarias de Viana do Bolo. Nieves, é para decirche a todas as mulleres como a ti, todas as mulleres do rural, todas as mulleres galegas que son fuertes e que empezan unha andaina como a túa. A miña andaina ao lado túa empezou vai 10 anos. Vai 10 anos non, vai 20, porque foi no ano 2001. Naquel 2001, cando eu fun a Quintela do Pando e conocín a Nieves ali, naquel alto, para ver unhas enfermedades dos castiñeiros, empezou todo. É dicir, Nieves era unha persona que empezara iba anos, tiña os seus fillos pequenos daquelas, vai 20 anos, son moitos anos, traballaba cas súas ovellas e recollía a castaña. Acórdome como se fora hoxe naquel momento cando había algo máis ali na casa de Nieves, e ali no baixo da casa ainda se me dá aquela alegría que me enseñou aquelas cousas que tallaba cando iba cas ovellas, que hoxe se transformaron no que é o Museo de Nieves. Ela iba cas ovellas e facía juguetes por rapaces, facía caxatos, facía 700 piezas ou 800, non sei cuántas ten hoxe no museo. Hoxe é un día moi importante para ti, Nieves, porque María Nieves Fernández Vidueira, como digo eu, pero Nieves para min será Nieves de sempre, será esa persona que das primeiras mulleres que se afiliou ao sindicato nesta zona, porque tamén é un agradecimiento que teño que facer eu, que cando eu viñen para aquí era unha persona desprotegida, como quen dice, empezou o sindicato no 2001, éramos moi pouquiños, e ela foi unha das mulleres que se deu pa diante, que se afiliou ao sindicato, e que empezamos esa andaina xuntas, pero eu quero que hoxe, na cara de Nieves, hoxe é unha homenaje a Nieves e non podemos dicir máis que Nieves, pero sí que quero que queden reflejadas todas aquelas mulleres de Viana e de todo Galicia e de todo o rural de todas partes, que son as que están mantendo isto que vendes. Isto é maravilloso, pero todo isto que se ve, estos prados limpios, este paisaje, estes soutos de castiñeiros, están aquí porque detrás desto hai unha gandeira como Nieves, hai unha muller do rural que traballa, unha muller que lle inculca aos seus fillos e á súa familia o valor que ten todo isto. Nieves o refleja en moitas cousas, é dicir, xa desde principios non é que só fora afiliada a Unións Agrarias, é dicir, eu lle dixen, vamos a facer unha asociación de mulleres do rural, facemos unha asociación de mulleres do rural e ali está a Nieves, facemos unha asociación de soutos, ali está a Nieves para facer a asociación dos soutos e luchar polos castiñeiros, vamos a unha movilización para defender o precio da carne ou o precio, os servicios que temos no rural, e ali está Nieves, pero como Nieves están moitas outras mulleres, por eso que é un homenaje moi grande, un homenaje a Nieves. Nieves, sinto moito non poder estar aí, pero quero que con este vídeo, con esta cousa, chegue ao teu corazón, te apreciamos moito, te queremos moito dentro do sindicato, eres unha muller máis, unha muller valiente, unha muller emprendedora, unha muller que se adaptou ás novas tecnologías. É increíble que sea das gandeiras estas que digo eu, porque temos gandeiros de varias generacións, é dicir, están os que empezaron comigo no 2001, os que se afiliaron, que son desmoitos, pero ahora ven esta xente nova, estas juventudes novas, e non ten nada que envidiarvos, Nieves. Tú co teu móvil, cas túas poesías, o que nos mandas todos os días, e todas esas cousas, eso significa moito,
a túa explotación pois é unha explotación digna de ver, digna de enseñar, que fais un traballo maravilloso como gandeira, como produtora de ovellas e como produtora de castañas, pero sobre todo como ganadera, porque eu estou orgullosa de verte aí, pero ver que unha gandeira, que unha muller do rural chega onde chegou, que máis che vou a dicir? Un abrazo moi grande e ojalá cho este dando de verdade. Bueno, pois eu sei que era moi importante para Nieves esta mensaxe, pero quero co abrazo que yo de María, porque ao final veu hasta aquí. Máis, a ver se paran as dúas de chorar e... Senta. No, ponte de aquí que creo que tens que pasar unas cosas. Bueno, pois... Era un trozo virtual, pero a min gustame moito o real e gústame... A realidade, bueno, é moi diferente. Entonces, pois, Nieves... Así é, Nieves, que lle vamos a dicir? Non é máis, Nieves, acordaste? Bueno, pois mira, é que o único que se pode dicir é que, bueno, teño unha pequena intervención, moi pequeniña, que son 4 fotos, pero espero que con esta pequena intervención, con estas poucas imágenes, se poda demostrar o grande que pode chegar a ser unha muller. Sobre todo, estas fotos son para ensinar as súas pisadas en unións agrarias. Para empezar, acordaste daquel congreso, o primeiro comarcal que fomos a Verín? Mírate aí, encontreite. Eu sí que me acordo, foi onde empezaron as cousas, entonces, pois... Bueno, pois fixen un pequeno recopilatorio que seguramente que tú non sabías de. E acordaste cando fomos a Agudiña? A jornada de ovino, fai máis de 15 anos. 15 anos. Dícese moi facilmente, pero... É unha andaina e moito tempo, Nieves. Bueno, pois, ora vou vos contar unha historia. Era o día 22 de junio do ano 2010 e arrancamos dirección Madrid. Acordaste? Iba Iván con nós no coche. E, bueno, marchamos dirección Madrid, onde resulta que a ministra de Medio Ambiente, Medio Rural e Marino facía entrega de conmemoracións á Orden do Mérito Agrario. É unha cousa moi importante. Nesa conmemoración o que facían pois era premiar a aquelas persoas que tuveron unha destacada actuación a favor destes sectores. Bueno, pois hoxe, inda hoxe, se entras na página web do Ministerio, podes ler textualmente isto que dice aquí. En este acto ha sido entregada la encomienda de número Sección de Mérito Agrario a María Nieves Fernández Vidueit, ganadera de Quintela do Pando en Viana do Bolo, Orense. Coñecedes a esta muller? Eu conozcoa. Nieves, eres moi grande. Pero hasta ali fomos, acordaste? Ano 2017. Acordaste? Acordaste cando facías a transhumancia cas ovellas para que as pobres ovellas chegaran a beber un vals? Eu sí que me acordo. Ibas un día, volviches outro día, e outro máis. Para rematar na Diputación de Ourense, loitando polo noso medio de vida, gandeiras, e orgullosas que estamos. Porque por riba de todo, eu sei que Nieves está orgullosa de ser gandeira. É moi orgullosa. E levo na sangre. E eu é onde máis me sinto vinculada a Nieves. Porque, claro, vendo estes paisaxes, dá moito que pensar. E para terminar, porque era un relatorio pequeniño, que xa estaba o vídeo e xa non hai máis nada que decir, o meu mellor recordo, Nieves, será aquel día cas ovellas. Para min, sempre será aquel día.
Gracias, Nieves. Gracias en nombre de todas as mulleres que vivimos e traballamos no rural. Porque hoxe, 21 de outubro de 2021, sentímonos orgullosas de vernos reflexadas na túa figura. Hoxe, eres o espello de todas as gandeiras que loitamos por vivir do noso traballo. Moitas gracias, Nieves. Bueno, 1.000.000 de gracias, María, por vir finalmente hasta aquí e darlle esta magnífica sorpresa a Nieves que a vista está que é unha gran sorpresa e que era moi necesario que estuveras hoxe aquí. Pasamos a... Rosy, espera un minuto. Tamén está o secretario comarcal de Uniones Agrarias, o Xeiquí, quereche facer entrega para que te acordes sempre de Uniones Agrarias, Santi, que é o secretario da nosa comarca, vaiche dar entrega de un agasallo de Uniones Agrarias para que che quede ali en casa e sepas que estuvo o Xeiquí Uniones Agrarias contigo. Nunca te abandonará. Bueno, pois moitísimas gracias a Santi tamén e agora damos paso ao último faladoiro da tarde que o coordina a compañeira Carmen Cajide e con Ana Corredoira e xa as deixamos a elas. Boa tarde. Antes de nada, quero dar os parabéns a Nieves Fernando Vidueira por este merecido recoñecemento, porque a verdad interesantísimo. Tes unha vida dura, pero maravillosa. De moitas cousas que contaches, debe ser pola cercanía de idade, pois sonme familiares, como non sei, as mallas. Tamén vivín parte desas cousas, pero ti tes unha vida, a verdad, super enriquecedora. Moitos parabéns. E o meu agradecemento pois a toda a organización desta xornada, ao Consello da Cultura Galega, moi especialmente ao Centro de Documentación en Igualdade e Feminismos. Moitas gracias á presidenta, a María Xosé Porteiro, que é a responsable máxima desta comisión, a Lucía Oca, a Rosy Arcos, a Marián e a todo o equipo que realmente fai que isto sexa posible. Moitísimas gracias por contar comigo e ter a honra de presentar a unha moza como Ana Corredoira, que realmente ten unha vida tamén con poucos anos, que ten 31 anos, pero ten unha vida super interesante. Ana é bióloga de formación e gandeira de profesión, así o ten no seu currículum. Naceu e medrou nunha pequena aldea do concello de Palar de Rei, na comarca da Ulloa, é unha aldea que se chama A Cernada, o lugar onde vive e traballa a día de hoxe. A súa granxa A Cernada, o sea, que lle puxeches o nome da aldea, foi fundada pola súa familia a finais dos 80,
Un proxecto do que forma parte, como dis ti no currículum, pois desde o momento que tuveches uso de razón. Conta Ana que esa granxa familiar de vacún de leite no ano 2002 iniciou un proceso de reconversión cara á agricultura gandeira e ecolóxica. Desenvolvemento en paralelo cun proxecto de transformación que ela logo contará. Está claro que non me corresponde a min falar desa transformación da súa granxa que o vai facer ela e ademais o fai maravillosamente. Comunica que é unha pasada. Eu, ademais de botarlle unha ollada ao seu currículo, digamos, formal, ao seu currículo formal, pois vin un vídeo que a verdade é que me deixou prendada, porque é que fala con un amor pola terra e por todo o que fai, que é unha pasada. De verdade que, vamos, vese que disfrutas do que fas. E iso, bueno, pois iso sí que é valor añadido, ademais de ser unha granxa ecolóxica, que é un valor añadido, está claro, o facelo, traballar con amor polo que fas, tamén o é. Vese que a través desa exposición que fas nun vídeo que vin, que foi no ano 2015, creo que é, o sea, que tiñas 25 anos, agora nos contará todo o que fixeches a partir de aí, de que ti te volcaches totalmente na túa granxa, pois é que é moi interesante, a parte que vin, me imagino que agora xa tes moito máis que contar, e solamente dúas anécdotas. Unha que me chamoume a atención non, pero porque eu o fixen tamén, o de poñer nome ás becerras cando nacen. Solo que agora, antes chamábanse Cuca, agora, bueno, cousas así, pero agora ti poslle nome de mulleres feministas. O sea, algo que nos contará que tamén me parece moi novidoso e interesante. Aplicar no rural tamén, verdad, a perspectiva de xénero, que é moi importante. Ben, e por certo, tamén dis no teu vídeo que túa nai, creo que era que che transmitía, de que aos animais lle falta falar. Eu tamén o digo polo meu can, cadela neste caso. Eu tamén teño unha cadela, da que estou enamoradísima, e que sí que é verdad. Eu creo que os animais, se lles queres e o vives, ves que te entenden, e que faltalles falar. Bueno, eu deixo-vos con Ana, que seguro que ten moitísimo e moi interesante que contarnos. Moitísimas gracias por estar aquí. Bueno, boa tarde a todas, a todos. Moitísimas grazas por, bueno, particularmente a Rosa, que foi a persoa que me contactou para estar hoxe aquí, que ademais é unha persoa que quero un montón e que estivo moi presente en momentos tamén importantes e duros tamén do noso proxecto, e sempre terei un recordo moi especial e un lugar moi especial para ela no corazón. E, por suposto, bueno, o meu amor eterno a Nieves, porque esta xornada, é dicir, que comecemos a situar a voz e o traballo de Nieves, de todas as Nieves rurais, de todas as Nieves galegas, donde debe estar, é unha cuestión de necesidade e un dereito e é unha obriga que temos tamén as mozas máis novas, non? É o momento de poñer en valor todo o traballo feito ata agora e todo o camiño percorrido para seguir facendo ese camiño cara ao futuro. Por lo tanto, noraboa por esta xornada, por este encontro, e noraboa, Nieves, por todo o traballo feito e, bueno, por todo o que está por vir aínda. Eu son gandeira de profesión, efectivamente, é unha cuestión case xenética, porque son realmente filla de gandeiros, son descendente de mulleres e homes ligados á terra, e eu son filla da terra que habito realmente, non? Como calquera nena, calquera cativa que nace nun entorno rural, está claro que o noso modo de vida, o ritmo de vida, o tipo de relación co territorio nos condiciona enormemente, e eu, a día de hoxe, son plenamente consciente desta circunstancia. Nacín nunha granxa, o meu irmán e máis eu éramos os únicos cativos da aldea, unha aldea que a día de hoxe ten 8 habitantes, tendo en conta que 5 están na miña casa. Éramos, polo tanto, un para outro, a outra para un, o noso parque de atraccións era a granxa, a nosa área de recreo era a granxa,
Tivemos a sorte, durante moi poquinho tempo, pero de estudar nunha escola unitaria, un formato que tamén está desaparecendo do noso rural, e, polo tanto, na miña educación tamén xoga un papel clave o territorio e, por suposto, o sector, a gandeiría. Como comentabas, no ano 2002 os meus pais inician un proceso que supón un auténtico punto de inflexión nas nosas vidas e no noso traballo, porque se algo aprendín deles é que hai unha liña moi fina que separa o noso traballo da nosa vida, e isto realmente é un auténtico xeito de vivir, é unha forma de relacionarte non somente coa natureza, co entorno, sino que tamén trascende ao tipo de relacións humanas que temos, que realmente tamén están en perigo de extinción. Ese proceso de reconversión cara a unha agricultura e gandeiría ecolóxicas marcaría realmente un punto e aparte para iniciar un proxecto no que o obxectivo fundamental era a procura de valor engadido. Fixadevos das datas que estamos a manexar, ano 2002, e os meus pais entendían que a produción primaria necesitaba recuperar o valor en orixe se queríamos garantir a nosa actividade e o noso traballo no futuro. E, sobre todo, e coa componente para mí máis importante, se queríamos garantir para as xeracións do futuro un territorio no que a súa actividade fose viable. Lóxicamente, eu vivín isto con 12 anos. Para min, o motivo, a cuestión era que chegaba ao instituto e fachendeaba de que meus pais iban facer unha fábrica nunha aldea. A magnitude de todo isto, lóxicamente, require un pouco máis de madurez, require un poquinho máis de tempo, pero pouco a pouco, criándome nunha granxa, muxindo vacas, e sobre unha furgoneta repartindo leite e iogures, fun entendendo realmente o que significaba para os meus pais o seu traballo. Dadevos conta que formo, ao igual que outros moitos mozos e mozas, parte dunha xeración de mozos que nacen no rural, a que se nos inculcaba a necesidade da formación como un elemento de fuxida, é dicir, fórmate para marchar. Lóxicamente, neste discurso hai moitas componentes e, para min, a máis triste de todas é entender que é o discurso dunha xeración que é a dos meus pais que entendía que o seu traballo e a súa vida non tiña futuro. E que hai máis duro que atopar un discurso no que entendes que todo o teu sacrificio, toda a tua entrega durante décadas non se pode transformar nun valor para os máis novos e para as máis novas. Entón, con ese discurso e con todo o caldo de cultivo que tiña na miña casa, decidín estudar e decidín formarme, pero porque tiña claro, e os meus pais tiñan claro, que ese sería un elemento de valor para o meu traballo. Fixera o que fixera, e decidir o que decidira, se tiña formación, tería a capacidade de facer as cousas de outra maneira. E ese podía ser realmente un punto de inflexión para comezar a traballar no que sería a granxa de futuro e o proxecto de futuro. Así o fixen, elexín a vía máis clásica naquel momento, que era a universidade. Podería haber elexido outra, non é nin a máis válida, nin a única, iso por supostísimo, pero naquel momento sí que quizáis novamente o discurso social nos encamiñaba aos máis novos moito nesa dirección, como un escenario de alternativas, digamos, con máis garantías. Son bióloga, o meu irmán, que é 3 anos máis novo que a min, é químico, os dous estudamos aquí en Santiago, os dous estudamos mantendo ese tipo de vínculo tamén moi característico das mozas e mozos rurais, e que nos traballábamos na casa. Ademais, era unha necesidade, é dicir, 2 estudantes na universidade fora da casa, era obvio que nosos pais non podían remar con todo e que estaban facendo un esforzo descomunal para que nós puderamos ter esa formación a que eles non tiveron, neste caso, acceso nin posibilidade. Eu sempre o digo, a miña carreira pagaron as vacas. É dicir, eu puiden estudar grazas a que meus pais ordeñaban vacas. É a única realidade, non tive ningún tipo de axuda, ningún tipo de beca, e foi o noso esforzo e a vontade da nosa familia que nos permitiu lograr ese valor engadido de formación ao noso perfil. No ano 2003 finalizaba para min esa etapa universitaria e é o momento no que decido regresar a casa. Administrativamente, polo tanto, legalmente, eu xa me incorporara á granxa no ano 2002. É dicir, que xa fixéramos todo o trámite de incorporación de mozos ao sector para ir encamiñando un pouquiño que era a estrutura tamén da nosa empresa, da nosa granxa, por decirlo de alguna maneira. Pero en ese 2013, cando decido, que toca de verdade poñerse a aprender, eu sempre digo, ata aquel momento, o meu irmán e máis eu éramos man de obra, lóxicamente a nós non nos doía a cabeza, é dicir, colaborábamos cos nosos pais, facíamos todo o que estaba nas nosas mans, eu todos os xoves pola mañá ia de reparto, porque non ia a clase nunca no último ano, porque os xoves era a ruta de reparto por Santiago, e entón eu collía a 7 da mañá, subía ao mercado de abastos, e subíame na furgoneta con meu pai,
para repartir, porque realmente era o que quería facer, non? Era no que realmente me sentía útil e no que sentía que estaba apoiando o proxecto e a vida dos meus pais. Regresei a casa e, lamentablemente, esa etapa formativa ou de convivencia xeracional non durou todo o que esperaba ou todo o que necesitaba realmente, non? Porque en xaneiro do 2014 falecía o noso pai. Realmente aí daste conta de que, bueno, podemos marcar moitos prazos, podemos facer moitos plans, pero a vida respetará aqueles que lle conveña ou que decida, pero non respetará probablemente todo o que teñamos pensado para ela. O que sí tiña claro é que me tiña que poñer en acción, e que a decisión estaba tomada. É dicir, eu non estaba ali pois porque tocara, porque estivera na obriga, non? Porque non tivera outra alternativa. E falo dos discursos sociais cando regreso con toda a enerxía do mundo á casa pensando en afrontar a dirección do noso proxecto. Encontrome, claro, un rural, un medio no que se entendía que se volvías á casa era porque fracasaras na primeira opción e non tiñas alternativa, ou no meu caso, no noso caso, porque faltaba unha persoa, faltaba o noso pai e, polo tanto, tiñamos a obriga de seguir co que ali se estaba facendo. Quizás foi máis duro todo iso que a situación en sí, no sentido de que nós tiñamos claro o que queríamos facer. É dicir, a granxa dos meus pais era a nosa vida. A granxa dos meus pais era a miña vida. Non concebía vivir noutro lugar, porque para min unha das cousas máis importantes do meu traballo a día de hoxe, é que me permite seguir onde nacín e vivir aquí. Disto nunca se fala. Nunca se fala do apego ás persoas, do apego ás relacións. Pero que o que tiña claro é que para promocionar profesionalmente non quería marchar, non quería arrincar as miñas raíces para ir a outro lugar. Porque eu son de onde son. O sea, realmente son a nada hacer nada. Esa é a miña casa, é o meu lugar. E teño clarísimo que para poder desenvolvernos profesionalmente e proxectarnos e aportar o mellor de nós, temos que estar ben a nivel persoal. Eu estaba na miña casa, no momento no que a miña nai e os meus avós me necesitaban. Puiden estar con eles e puidenos ter preto nun dos momentos máis duros da nosa vida. E hai que reivindicar eso. O rural como unha fonte de relacións humanas e con esa componente emocional que non existe en ningún outro terreo. Esa fórmula, esa vida comunitaria que tanto caracteriza os nosos territorios rurais e que realmente foi o que fixo que se pudera construir o rural que hoxe en día coñecemos e entendemos. O 2014 foi, polo tanto, outro punto de inflexión. Nese momento, asumimos o relevo xeracional, asumimos a dirección da nosa granxa, entendendo que os pilares básicos que asentaran os nosos pais durante os anos anteriores eran tamén os nosos obxectivos e eran o noso proxecto, non? Cremos na agricultura e na gandería ecolóxicas, facémolo así por convicción, isto non é algo que xurdira da nada, cando demos ese gran paso no ano 2002, tiñamos claro, meus pais tiñan claro, que non todo vale a hora de producir, iso ten unha extensión na parte de consumo, non todo vale a hora de consumir, pero tiñamos que ser capaces de transmitilo, de comunicalo e de alguna maneira mostrar o valor do noso proxecto. Esa era a cuestión, é dicir, o problema foi que no 2014 tivemos que pechar, para nós era un peche temporal, pero tivemos que cerrar as portas da nosa fábrica. Era unha situación complicada, a debilidade, lóxicamente, a vulnerabilidade que sentíamos naquel momento pola situación persoal que estábamos arrastrando facía que realmente non me sentira capaz de tirar para diante con todo, nin física, nin mentalmente. Sabía que o primeiro de todo era que a granxa seguise o seu camiño e que en ningún momento as cousas, se debilitaran. E así foi. Emprendemos ese camiño de aprendizaxe, ese camiño de posta en valor e de recoñecemento tamén do territorio no que estábamos. Eu, cando regresei á casa, non somente me encontrei un entorno, a veces pesimista, non? Cun discurso que rozaba un pouco eso, o catastrofismo no sentido de decir, pero esta pobre rapaza que fai aquí, muxindo vacas cunha carreira, continuamente estaba ese discurso rondándome, non? E era incapaz de darlle a volta, non? Porque os meus argumentos non eran suficientes. Eu dicía, temos un problema sobre o territorio, e que o noso traballo non ten valor. E o primeiro que temos que recuperar é a autoestima propia. Recuperarnos mesmas a visión de que o que estamos facendo sobre o territorio é importante. Entón, eu entendía que tiñamos unha debilidade de comunicación. Por iso, unha das cousas que sempre tiven claras cando regresei e cando asumín a dirección do noso proxecto é que temos que comunicar. Por iso tamén un pouco a miña presencia moitas veces en moitísimos espazos que están ligados á comunicación e á divulgación,
Trátase dun elemento de visibilidade, por suposto, para nós, pero tamén para o sector. O que necesitamos é comezar a tecer redes entre nós, mulleres e homes do rural, para comunicar o que estamos facendo, para contar o que estamos facendo. Se queremos achegarnos á sociedade, se queremos achegarnos aos consumidores, que son o último eslabón da cadea alimentaria, a cadea empeza en nós, somos o primeiro e máis importante dos eslabóns, e moitas veces acaban converténdonos nun intermediario. Non temos unha voz de canle directa coa parte da sociedade que ten que ver, a través de nós, de que vai a produción de alimentos, e que significa o noso traballo, porque temos un traballo de enorme responsabilidade, porque producimos comida, por suposto, pero somos axentes ambientais. Polo tanto, novamente, habitar o territorio significa que o noso impacto a nivel social, económico e medioambiental sobre o territorio é positivo, que persistamos no territorio coa nosa actividade é algo que revirte de forma positiva a toda a sociedade, a toda. E isto é algo que temos que contar, que temos que comunicar, que temos que ser capaces de chegar. E cal é o agravante de toda esta problemática? É algo que detectei moi rápido en canto me asentei novamente, que as mulleres, que éramos probablemente o perfil máis vertebrador e o perfil que máis traballou na articulación do sector a nivel profesional tal e como se coñece hoxe, era o menos visible e o que menos capacidade tiña. De repente encontrome un medio, como digo eu, é dicir, un medio de homes e mulleres, pero un medio pensado por homes na maioría dos casos. A maior parte dos espazos, das estruturas, están diseñadas por homes, pero isto non é fortuito. Isto é así porque son eles, os nosos compañeros, os que están ali onde se toman as decisións. Temos e tiñamos naquel momento xa un problema de visibilidade. A min sempre conto, non? Que cando comecei a asistir a cursos, a reunións, a encontros, era curioso porque non había mulleres. Xa non é mulleres mozas, porque realmente tampouco agora é que seamos unha maioría, pero non había mulleres, non encontraba mulleres da idade da miña nai, que realmente é a xeración predominante, xunto coa xeración da miña avoa, pero non, o sea, íbamos a un curso de ordeño e non había mulleres. Digo, pero como é posible? O sea, estadesme contando que non muxen as mulleres en todas estas granxas? Imposible, non? Cal é a triste realidade e o triste titular? Porque a veces acabamos convertíndonos en titulares, e é que o que non se ve e non se escoita acaba por non existir. Somos o 50% da man de obra no sector agrario, polo tanto, o 50% das persoas que estamos detrás ou somos responsables da produción de alimentos no mundo, pero realmente non estamos onde se toman decisións. Ali onde se xestiona a nosa vida, onde se xestiona o noso futuro, a perspectiva de xénero non está. E ese é un problema de realidade e é un problema que está sobre o territorio. Podemos entrar a valorar, e podemos facer senón a continuación, cales son os elementos e como foron evolucionando ao longo do tempo, non eses elementos que condicionan realmente a escasa visibilidade ou presenza da muller en moitos aspectos da vida social, pero tamén da vida laboral e, sobre todo, no ámbito do sector agrogandeiro. Pero é unha realidade na que temos que seguir a traballar a día de hoxe, e na que lamentablemente a pandemia supuxo tamén novamente unha ruptura enorme, porque se non hai presencialidade, se non podemos reunirnos, se non podemos encontrarnos, se non podemos traballar xuntas, non avanzamos. E novamente se retrae todo o traballo que se estaba poñendo en pé nesa etapa previa á chegada da pandemia. Realmente, quizáis como moza, encontrarme con mulleres da xeración de Nieves, mulleres máis novas, ao longo destes anos, fíxome entender a enorme riqueza a nivel cultural tamén que agocha o noso rural. E digo agocha porque todo iso non se ve. É dicir, cando realmente contas isto en determinados escenarios, a xente quedase abraiada. O sea, é como que de repente se abre unha realidade que totalmente descoñecida pola inmensa maioría da sociedade, sobre todo a sociedade urbana, porque sempre está aí ese dualismo, non? De rural, urbano, produtor-consumidor. E nunca nos encontramos no camiño. Dai xorden moitos dos conflitos sociais que están ligados á produción primaria, por exemplo, xorden moitos problemas derivados de que como consumidores non temos unha educación crítica porque nadie nos educou para selo e porque nunca tivemos a capacidade como productoras de chegar ao outro lado, non? Entón, eu creo que como mozas temos o deber moral de aprender de todo o traballo que se fixo ata agora, de poñelo en valor, pero de seguir camiñando ao lado de todas estas mulleres. Eu creo que o feito de que novas xeracións se incorporen ao rural non implica unha brecha en canto a xeracións, implica traballo conxunto. E eu decátome da importancia que é non acompañar, bueno, quizáis cos instrumentos e as ferramentas que podemos ter os máis novos, as máis novas, acompañar as mulleres que levan construindo o rural todos estes anos, porque son as que teñen moito que contar e dicir, e teñen que estar aí, teñen que chegar, temos que chegar.
Será a única forma de cambiar a estrutura dos modelos productivos, a estrutura a nivel administrativo, a nivel político, etc., etc., etc. Non é fácil, nin é doado chegar, pero, insisto, temos o deber moral de construir un escenario de futuro, non? O presente é o que é. Temos que lograr unha coherencia entre a tradición e todos os avances e todo o desenvolvemento que a día de hoxe está a disposición das productoras, pero con coherencia, xa digo, con equilibrio. E para construir o futuro necesitamos iso. Ahora que se fala moito dos obxectivos de desenvolvemento sostible, hai un único obxectivo para lograr o desenvolvemento sostible no territorio e centrándonos máis no rural: as persoas. Se non hai persoas, é imposible traballar sobre o territorio en materia de sostibilidade e en materia do que sea. E como mulleres e homes, e como mulleres sobre todo rurais, temos o dereito a habitar o territorio e ninguén nos pode retirar ese dereito. Fálase moito da España rural, do rural vaciado, baleirado, etc., etc., etc. O rural sofre un proceso gradual, silencioso, abrasivo de abandono. Esa é a realidade. A min, como muller rural, como rapaza que nacín, medrei e sempre estive ligada e vivindo nunha aldea, mesmo na miña etapa formativa, doime escoitar ese termo. Porque non somos os responsables, nós, os que seguimos aí, nin os que marcharon, son responsables de todo este proceso e desta crise demográfica. Somos as víctimas dun proceso de deterioro, de servizos, de accesos, de capacidade para desenvolverte a nivel persoal e profesional. Como imos traballar no rural se non podemos desenvolvernos a nivel persoal no rural? Como podemos condicionar as nosas familias se realmente non hai servizos para garantir, por exemplo, educación e sanidade en zonas rurais? Ese é un dos grandes debates. E tamén son as mulleres rurais as que estamos liderando o traballo nestas materias. Por iso é superimportante, o primeiro, este tipo de espazos, este tipo de encontros, e que a nosa voz se escoite, que a nosa voz chegue, porque será a única maneira de comezar a transformar realmente o modelo social que temos e, sobre todo, o modelo que se impón sempre para a vida rural e que moitas veces non parte do territorio, que é o gran problema. Bueno, isto era un pouco a tesitura social e a tesitura, o que me encontro sobre o territorio, o que a mí me empeza a xerar certas inquedanzas de cara a onde debemos traballar, porque como muller que vivo e traballo no rural teño máis deberes e obrigas que aquela que ha de desenvolver o meu traballo, que xa lle chega ben, non? Pero, temos outro tipo de situacións que temos que resolvernos porque somos habitantes do territorio, non? E sempre entendemos que o desenvolvemento de proxectos e todo o noso traballo ten que ir ligado a estes obxectivos, non? E a estas características, a estes elementos. Temos que ser consecuentes co impacto que xeramos no territorio, actuar en consecuencia, e iso é o que condiciona tamén o noso modelo de traballo. Contábamos que, pechar as portas da nosa pequena fábrica, do noso pequeno obrador, deses 70 metros cadrados que eran a alma da Cernada, foi para min un dos momentos máis duros da miña vida. Porque a diferencia con todo o que puiden vivir a continuación, porque houbo de todo, levei máis golpes e paus que a inexperiencia, o proceso de aprendizaxe, a ignorancia, ser muller tamén, en algúns casos me serviu para levar golpes, muller e nova, porque aparte xa cho dicían previamente, xa non che viña desprevida a cousa, porque era esa relación. Pero o feito de ter que pechar as portas da nosa fábrica foi algo como imposto pola vida. Eu non quería facelo, pero tiña que facelo. E iso era incapaz de dixerilo a nivel psicolóxico. Entón, sabíamos que non podía ser un punto final, que tiña que haber unha continuidade, que tiñamos que lograr a forma porque o noso proxecto concebíase desa maneira. Eu sempre concebín a produción primaria ligada á transformación e á comercialización. Ese é o modelo de gandeiría que teño na cabeza, e que teño na cabeza desde que tiña 12 anos. E polo que traballei dende que me incorporei e polo que sigo traballando a día de hoxe, moitos anos despois. E foi así como moi rápido, e grazas a outra gandeira da comarca, unha amiga, case unha irmán, que é Marta Álvarez de Granxa Maruxa, do concello veciño de Monterroso, decidimos que novamente a forma de facelo era facelo xuntas. Entendemos o cooperativismo como unha fórmula real, como unha fórmula operativa sobre o territorio e, ademais, como unha fórmula que nos permitiría e nos permite ás gandeiras e ás produtoras empoderar as nosas producións e dignificar o noso traballo e a nosa vida. E así o fixemos. No ano 2015 nacía a cooperativa As Vacas da Ulloa, que ven a ser ni máis ni menos que unha asociación de dúas familias gandeiras, Granxa Cernada e Granxa Maruxa, que temos a mesma vontade e o mesmo obxectivo e a mesma ambición na vida, que é
seguir sendo gandeiras. É o único que queremos. Seguir nos nosos territorios, seguir cos nosos proxectos, seguir habitando o rural e seguir facelo durante moitos anos e que as xeracións que veñan por detrás teñan a oportunidade de facelo se así o deciden. Comezamos a darlle voltas a este proxecto, a darlle forma, a desenvolver o que sería o noso obrador. Foi un proceso longo, xa vos adianto, vou fazer un pouco de spoiler, que ainda saímos ao mercado novamente hai un mes, dentro do ano 2015. Quere dicir isto que eu, en algún momento, sentía a frustración de dicir, pero serei que nós que somos, non sei, que non se nos dá ben isto, que facemos todo mal, que como é posible, porque a xente nos dicía, non? A sociedade nos dicía, pero como tardáis tanto? Pero es que é tan difícil, digo, ostras, pois non sei se é difícil ou non, pero a nos está nos costando un mundo. Tivemos que enfrontarnos todo isto cuidando dúas granxas, cada unha a súa granxa, que aseguro vos que é unha nena moi exixente, e sabémolo ben todas as que estamos ligadas ao territorio. No noso caso, unha granxa de produción de leite, que conta agora mesmo con 100 cabezas, das cales unhas 64 exactamente están en ordeño. Estamos, lóxicamente, facemos gandería extensiva, todas estas etiquetas agora que vemos no mercado, extensivo, ecolóxico, bienestar animal, todo isto que se está inventando a industria estaba inventado. Todo isto é o que se facía no territorio e o que as gandeiras extensivas facemos no territorio dende hai moitas décadas. Non é algo que naza no ano 2020. De repente, con este ímpetu que nos entra a nivel social de poñerlle a etiqueta de sostibilidade a todo, non? Nos somos as verdadeiras as defensoras da sostibilidade a nivel de producción primaria. E a cuestión é que con esa exixencia que temos de partida de ter xa unha actividade, de ter xa os nosos traballos diarios, tivemos que desenvolver un proxecto desde unha obra ata o desenvolvemento tecnolóxico, toda a parte sanitaria, somos de repente unha industria e como tal temos as exixencias que lle corresponden a unha industria. E iso aseguro-vos que leva moito tempo debullalo, asentalo e darlle a forma requerida para que por fin, e moito tempo despois, pero por fin, fai un mes exactamente, o día 19 foi o noso primeiro envasado, de novo o noso leite sai ao mercado baixo a marca Sen Mais. Isto é un logro no sentido de que por fin, é dicir, é como que de novo respiramos tranquilas porque volvemos a estar onde queríamos estar. E contándolle ás consumidoras o que facemos, por que o facemos. Iso que lle chaman marketing debe levar unha etiqueta a continuación que se debe chamar honestidade. Facemos o que facemos, podémoslo facer mellor ou peor, pero estamos en continuo movimento, en continua autoexixencia con nós mesmas, tratando de facer as cousas o mellor posible. Será a garantía de que os nosos proxectos teñan continuidade. Pero necesitamos contarlle ás consumidoras, e as consumidoras teñen que apostar por nós e confiar en que o noso proxecto ten ese valor e aporta ese valor. Ese é o gran reto a partir de agora. De repente, entrar nese entorno hostil que é o mercado, o que chaman mercado, tratar de afacernos a todas as novas ferramentas, a todas as redes, a web, ou non sei que, para tratar de facernos un oquiño. Pero coa honestidade de que somos gandeiras. Pódennos poñer moitas etiquetas, lévanos poñendo moitas etiquetas moitos anos. Somos emprendedoras, somos empresarias, mulleres, somos de todo, podemos ser de todo, claro que sí, e podemos con todo, pero en esencia eu son gandeira. É o que fago. Levántome todos os días para muxir as miñas vacas, para facer o meu traballo e remato o día muxindo as miñas vacas. E quero que siga sendo así. E se o día de mañá teño unha filla, gustaríame que polo menos ela entendera que ese proxecto de valor tamén é seu. A marxe de que a vida pois a leve por ese camiño ou non. Entón, bueno, non sei se de forma... Maravilloso. Moitas gracias, Ana. Eu xa vos decía que esta rapaza comunica que a verdad que ten non solamente tes relatos, senón que é con fundamento, senón que o sabes, que o transmites con emoción, que se ve que amas o que fas, e que estás moi orgullosa do que fas. O sea que, bueno, de verdad, os meus parabéns. E agora, se tendes algunha pregunta para Ana, pois é o momento. Porque a verdade é que sí que dá para preguntar. É o mellor de volver a encontrarnos, que por fin este relato é bidireccional e non estás diante unha pantalla, o sea, desconectándote cada 5 minutos porque non tes acceso a internet como ten que ser. Ese é outro problema do rural, sí. Sí, bueno. O de tecer redes, que é importantísimo.
e sobre todo entre mulleres. Por iso que o de poñervos de acordo dúas mulleres do rural, dúas mulleres emprendedoras dun proxecto similar, pois é importantísimo. Seguiremos esas redes, desde logo, eu pola miña parte, para apoiar todo, porque é fundamental. As mulleres temos que tecer redes sempre, en realidad toda a sociedade, pero as mulleres é fundamental, e as mulleres do rural máis. Por iso que, como di sempre Rosi Arcos, o rural ten cara de muller. Sí, e ten nome de muller, e o traballo da muller probablemente, non, seguro, foi a que situou o rural no punto no que está hoxe. E de novo estou segura e convencida de que será a muller rural a que desenrede, debulle moitos das problemáticas que agora mesmo temos sobre a mesa, porque somos as que estamos defendendo ca nosa voz e o noso traballo o territorio, que non hai tampouco nada máxico ni nada que saquemos da chisteira, é dicir, esa é a realidade. Temos un problema estrutural moi grande, mencionaba dos redes, porque é a maior debilidade que temos agora. Eu sempre o digo, non? Que xa cansa un pouco tamén que a veces dentro do ámbito administrativo se nos utiliza como exemplo, casi como anécdotas, e eu non quero ver anécdotas, o sea, digo sempre, as mulleres non podemos aspirar a ser heroínas, porque ser heroínas é algo anecdótico, é algo de novela, é algo literario, o sea, somos mulleres reais. E non pode ser tan difícil. O que temos que entender é que se aspiramos ao título de heroína, significará que o traballo, o esforzo e a dor polo camiño foi moi elevada. E non ten que ser así. As empresas asentadas no rural, sempre o digo, estamos en desvantaxe competitiva sempre, con calquera proxecto que se ubique nun entorno urbano. Esa é a realidade. Temos un problema de accesos, temos un problema de conexión, temos un problema a todos os niveis con todo o que necesitamos para ser empresa no rural. Entón, hai por onde empezar a traballar. E necesitamos reivindicalo de novo polo mesmo, porque senón a veces parece que as estrategias se van un pouco polo lado erróneo, ou por onde, decir, é importante que a xente volve ao rural, por suposto, pero é máis importante que a xente non marche do rural, porque senón a que regrese non vai encontrar nada e novamente fuxirá, porque hai unha serie de elementos que ligados á vida rural para os que non todo o mundo está preparado. É dicir, a soidade, cando é elexida e escollida, está moi ben. Cando é imposta, non está tan ben. E temos moitos exemplos sobre o territorio. Claro, creo que tamén unha das labores que temos por diante é desmitificar un pouco a vida rural. A vida rural, para min, lóxicamente, a calidade de vida que teño a día de hoxe non é comparable. Pero porque é o meu modelo de vida. Eu concibo a miña vida desa maneira, sabendo que de lado deixo certos servizos ou certas cuestións que tería noutra ubicación. E sei non porque coñezo máis ou menos, non é como unha persona que nunca salira da aldea, non? E a pregunta é, todo o mundo está disposto, se regresa ao rural, a vivir nesas condicións? Porque non nos enganen, é dicir, se queremos cambiar a imaxe actual do rural, primeiro hai que facer un traballo antes de vender unha imaxe que non é real e que tampouco creo que sea necesaria, non? Pero ahora falase moito do rural como un espazo óptimo para o teletraballo, non? Que de repente, co tema da pandemia, moita xente regresou porque, encontraba un espazo de confort, de tranquilidade e eliminaba ese factor de estrés que acompañaba a vida urbana. Pero, de repente, entran outros elementos de estrés, como que non teño conexión a internet, non teño telefonía fixa, non teño ningún servizo tipo entidade bancaria, etcétera, non sei cantos kilómetros. Ese é o noso rural. É ese. As que estamos aquí queremos cambiálo. Claro que o queremos cambiar, porque entendemos que non é de xustiza que a situación sexa a que é. O que pasa é que tamén teñenlle que dar, é dicir, teñen que fomentar esas oportunidades. A administración ten que fomentar oportunidades no rural para que haxa interés en asentarse no rural e ter unha vida digna. Mais alá que che guste o rural, tens que ter oportunidades de vivir nel. Exactamente, e a túa familia non podes condenar a túa familia, moitas veces pode pasar isto. A miña parella é unha persoa que, ainda que naceu nun entorno tamén rural, nunca estivo ligado nin ao sector primario, nin ao sector agrogandeiro. Que ocorre? El veuse a vivir comigo. Realmente, de outra maneira, a conciliación sería imposible. Además, tendo en conta que é cociñeiro, o sea, que somos dous sectores que coidado, para buscar un punto de encontro aí hai que facer tamén virguerías. Pero, a veces, podería ter o pesar eu de hasta que punto puiden condenalo a él. Non? É dicir, por que temos que lidiar con ese tipo de sensación? E non é real, eu sei que está encantado, e estou encantada ca situación, e é unha pasada a capacidade de adaptación e de recoñecerse como parte do proxecto, non?
pero nun momento inicial sí que xurde esa duda e esa angustia, non? Desde que punto podemos condenar a aqueles que están con nós, non? Aquelas persoas que están cerca de nós. Esperamos que... Bueno, non sei se tendes algunha pregunta. Sí, hai por aí algunha pregunta? Sí, a ver. Vale. Entón, esa é a pregunta. Sí, pregunta Paulo Frederico. En que medida se pode dicir que o chamado turismo rural pode acabar co rural que referiu? Vale. A ver, aquí podemos establecer como distintos modelos ou estrategias, non? Pódese pensar, por exemplo, que unha alternativa para o noso rural é convertilo nunha habitación, por suposto, é dicir, que non necesariamente xeremos emprego no rural, pero que as condicións de vida no rural favorezan que haxa familias, que haxa persoas que vivindo aquí traballen fora, por exemplo, non? Digo pola similitude e logo podemos falar do turismo rural porque non entendo o enfoque tampouco da pregunta. Pero podemos pensar nese modelo para o rural e realmente pensades que sería viable. Que é o que mantén o rural vivo ou cal é a función nosa como individuos vertebradora no rural? Que teñamos actividade, que coa nosa actividade, que a nosa ganadería extensiva coidemos o terreo. Estamos realizando unha función ambiental que nos corresponde a todos como especie e como sociedade. A especie humana ten a obriga de coidar o planeta, de coidar a natureza, de preservar a biodiversidade en materia de fauna e flora, pero somos as que estamos ligadas ao territorio as que facemos esa tarefa, moitas veces mal recoñecida, e que non é doado de exercer e de executar en moitos casos, non? Entón, a maneira de exercer esa función é tendo actividade, coas nosas actividades, o noso papel sobre o territorio radica niso, en que non solamente vivimos e temos un modelo de vida no rural, sino que traballamos e que as nosas actividades coidamos do noso rural. Por lo tanto, creo que hai que lograr un pouco ese equilibrio, é dicir, lóxicamente, a vida no rural ten que ser posible, pero o que temos é que coidar da actividade que mantén vivo o rural. Exactamente. En canto ao turismo rural, as opcións que van ligadas á vida son moi variadas, hai moitísimas estrategias, claro que é totalmente válido e compatible, eu sempre o digo, o rural non soamente se reduce a agricultura e gandeiría, estamos vendo que é un espazo óptimo para o desenvolvemento da cultura, que ademais é un reservorio de cultura e tradición que hai que poñer en valor, e non hai que poñer en valor nunha cidade, non hai que contar o que se fai en X aldea nunha cidade, non hai que reunirse de cara ás estrategias da gandeiría sostible nunha cidade, faino nunha aldea, a pé dunha granxa. Non, porque estamos a falar diso. Entonces, o enfoque creo que se debe facer desde o territorio. Sí, eu considero que o que faltan é plans estratégicos de zonas sin saturar. Sin saturar, por exemplo, en canto ao turismo rural, porque pasou con fondos europeos, xa en etapas de fondos anteriores. No inicios do 2000, fora. Sí, que ao final pois se bloquearon porque saturaron zonas sin ter un plan estratégico. Puxéronse a subvencionar sin xeito o turismo rural, sobre todo grandes mansións que realmente, bueno, había que ver que valor añadido teñen para o rural, pero bueno, que sí, que faltan inversión, pero con sentido. Exactamente, e dende o territorio. Definindo ben as necesidades de cada zona. Non sei se contestamos exactamente, pero... O que quería dicir é que se o turismo rural non é expresado dunha visión urbana do rural, é que eu non entendo ben o portugués. Non entendo mellor ben. Que é unha visión que... Ti entendes portugués, verdad? Perdonade, pero non entendo ben. Que poida ser un modelo urbano, non? A hora de abordar a estrategia de habitabilidade rural. Pode ser. O que queres dicer é se o turismo rural non é a expresión dunha visión urbana do rural. Sí, pero, a ver, pero tampouco, a ver, ten moitos matices. Hai moita xente, hai moitos proxectos, hai compañeiras gandeiras que tamén, o sea, que buscaron no ecoagroturismo, por exemplo, unha alternativa e complemento.
pero como complemento tamén ao proxecto primario para poñelo en valor e dicir, ese modelo está ben. Creo que é un modelo real, que é un modelo tamén que traballa sobre o territorio. Era un pouco o que dicía a compañera, o que non podemos é tampouco perder o norte. É dicir, de repente, facer unha desviación de fondos nunha liña que non surtiu efecto, porque eso creo que foi a comezos do ano 2000 proliferou os proxectos de reforma para turismo rural dunha maneira brutal, casas que estaban cerradas en poucos anos. É dicir, os plans estratégicos deben facerse desde o territorio cun orzamento axeitado aos obxectivos e ás liñas de traballo, non? Entendo que tampouco é tan difícil. E moitas veces contar coas persoas que habitan o territorio, que tamén todo pasa por iso. Se queres saber o que está pasando, fala con alguén. Se ti non estás, porque eu entendo que, bueno, se lexisla desde oficinas, se lexisla moitas veces desde urbes, e tens que facelo non solamente para urbes, porque lexislamos para todo o territorio, pero tens que achegarte a él, de alguna maneira. Sí. Un pouco ao fío do que era estar falando, traballos que fixen, pois, cando estudiaba aquí os cursos de doutoramento, no final dos 90. Grazas. Existiu tamén unha certa instrumentalización do rural, e existe, non? E, por outro lado, todo este movimento cara a terciarización do rural, donde entra esta cuestión do turismo, que eu creo que precisamente se fixo, por un lado, instrumentalizando a certas persoas do rural. Eu, por exemplo, fixen un traballo sobre o turismo rural no líder de Porto de Mouros, e aquelo é un escándalo, foi un escándalo. Foi dar casas a certas persoas claves de certo partido político, xa é de libro, e casas que están hoxe pechadas, non? Cantos recursos se tiraron, se desbotaron e que acabaron redundando un pouco en que se valeirara toda a parte primaria do rural, que é a que realmente o ten que soster. En que medida pensas tú que ese camiño aínda, ou esta tendencia á terciarización ou a isto de vamos a ser todos como este parque temático que temos aquí en baixo, non? Hasta que punto non está aínda acontecendo isto no rural? Eu creo que sigue acontecendo, que moitas veces se queren construir alternativas ou modelos, pero que novamente non está... Por que non usamos os modelos que están agora mesmo en funcionamento? Non creo que sea necesario inventarse un novo modelo de aldea. As aldeas que existen a día de hoxe son o equilibrio entre as condicións do territorio nesa zona, nesa rexión, as posibilidades a nivel de explotación no termo productivo e as condicións de vida. É dicir, traballa sobre o territorio. Aí está o modelo que tes. Como podes melloralo? Poñamos sobre a mesa que necesitamos para mellorar aquí as condicións. Eu creo que a veces que se dan paus de cego, que parece que estamos, non sei, dicir, creo que é unha situación que ademais que non é de onte, que houbo tempo, moito tempo perdido. Cada aldea que se pecha no rural supón a perda dun patrimonio, e non só material, non falo do material, brutal. Porque eu, en poucos anos, vin como as dúas aldeas máis próximas á nosa se pecharon. Vale, agora, poñamos por exemplo que facemos unha chamada, un chamamento, ofrecemos de todo, as condicións FETEM de top 10 para que alguén se asente nunha desas dúas aldeas. E as persoas que cheguen ali, que fan? De quen van a aprender? Quen lles vai contar o que ali se facía? Ou como se facía? Porque, é algo que estamos vendo. Eu estou nunha zona na que, sí que hai moita xente que está regresando ao rural, pero, claro, cun perfil que nada ten que ver. Xente que ten unha capacidade económica mediana e o que utiliza o rural como un retiro. Vale, é válido, é unha opción válida. Válida a nivel humano, a nivel de cifras, pero non válida a nivel de territorio. Porque o abandono do rural xa sabemos o significado que ten e as consecuencias inmediatas que ten. Vémolas todos os anos. E son nefastas. Entón, estamos perdendo, por outra parte, unha gran cantidade de superficie útil, porque se outra. Isto todo vai ligado tamén aos plans de ordenación territorial que temos aquí. É dicir, estámoslo vendo. Eu levo vendo meses cortando carballeiras ao meu redor. Pero carballeiras enteiras. E con impunidade. E, mentras tanto, as persoas que necesitamos acceder á terra non temos posibilidade de facelo. E estamos condicionadas moitas veces por esa materia. Ou se alguén se asenta nun territorio, como queira facer algo ligado á terra, malamente, dependendo de onde se asente. Vai a ter opcións. Entón, eu creo que moitas veces as estrategias van por onde non deben ir e o que dis ti é que ao final todo redunda nun malgasto de recursos que son de todos e para todos. Entón, eu tampouco teño receitas máxicas.
cada un conta a súa experiencia e cando vives nun territorio sabes perfectamente cales son as debilidades dese territorio e que é o que necesitas ti e cales son os atrancos que ti atopas día tras día. Porque isto é algo que a nós nos pasou, é dicir, eu teño problemas cos accesos á granxa, moitísimas queixas por parte de camións, por parte da xente que ten que entrar e chegar a nós, e agora que estamos ca fábrica, que vos conto unha anécdota, un dos últimos repartidos que me trouxe un paquete da fábrica, dixome, bueno, espero non ter que vir aquí moitas veces. E digo, oye, pois espero que teñas que vir aquí todos os días. Que me queres condenar ao fracaso? Porque se ti non me ves a traer mercancía, que eu non envaso leite. Non, o sea, pero que tipo de construcción mental temos agora mesmo? Non teño cobertura móvil na miña granxa, na miña fábrica. O teléfono fixo funciona 4 días e falla 2, 3. O internet satélite, pero bueno, como tiñamos un corte, tamén podemos esperar a que se resolva a incidencia 4 días. E a devolución que che fan polos danos e prexuizos son de 5 euros, máis ou menos, a última vez. Estamos esperando por un transformador funcionando cun generador, porque se estiveramos no polígono industrial, pagaría a administración local, pero como estamos nunha aldea, non o paga nadie, pagámoslo nós, pero non vai ser noso, porque o transformador non vai ser noso. Esa é a realidade de vivir e traballar no rural. E o digo, veño moi chorada da casa. Digo porque hai que posicionar a demanda. Non laiamos. Oi, que sempre nos queixamos, e que se o precio do leite, que se aquilo. Non, señores, non. Contamos que é o que nos pasa e cales son as nosas dificultades, porque nos están retirando o dereito de traballar e vivir aquí. É iso que non imos permitir. E eu pelexarei e seguirei pelexando, día tras día e ano tras ano. Pero claro está que non debería ser así de difícil, non? Porque eso tamén foi un dos argumentos que máis escoitamos cando levantamos a fábrica e este novo proxecto. Houve moitísima xente que nos dixo, pero que se houbera desfeito no polígono industrial xa estaba, era moito máis fácil. E digo, e que sentido ten? O sea, aquí teño a miña granxa, aquí está a produción primaria. Elas son a orixe de todo e este proxecto é unha necesaria continuidade do primeiro. Que sentido ten leválo a un polígono industrial? Eu ordeño, envaso leite a 20 metros dende ordeño. E o leite chega a Compostela a unha tenda e recorreu 60 kilómetros. Canto viaxa un cartón de leite ata que chega ás nosas neveiras? Algúna vez vos parastes a pensalo? E ao mellor ordeños na miña granxa tamén. Se comprades un puleve ecolóxico, tamén se pode ordeñar na miña granxa na Cernada, pero canto viaxou? Necesitamos un cambio, o sea, o problema do consumo nesta sociedade é moi grande e a todos os niveles, non só a nivel de alimentación, pero temos un problema moi grave. E xa eso se enlazas coas dificultades que hai no primeiro eslabón na produción e que é imposible atopar un equilibrio. Estamos continuamente na corda floxa. E isto non é pesimismo, non é laiar. Isto é expoñer unha realidade. E a demanda ten que articularse desa forma, con voz, con estrutura, con forma. Non é un relato pesimista, é un relato de fortaleza e de empoderamento, que é o que tratamos de posicionar día tras día. Bueno, en definitiva, está claro que non é que morro o rural, é que nos temos que dar conta de que non vivimos sin o rural. Por iso que a administración, as administracións, teñense que dar conta de que do que necesita o rural e facerse cargo de impulsalo, porque se morro o rural non hai vida. Bueno, pois moitísimas gracias, Ana, de verdad, moitísima sorte co voso proxecto, porque o merecedes, pero moitísimo. Gracias. Gracias. Genial, de verdad.
Non sei como seguir agora. É todo tan intenso, tan fondo. Vamos intentar facer unha achega de conclusións e unha achega. Evidentemente estivemos tomando notas durante toda a xornada. Queríamos comentar ás persoas que estivechedes ou que estades que podemos dar pois un prazo, por exemplo, dunha semana para que quen teña algunha achega que poida ser considerada como conclusión non la enviades por correo electrónico e podamos elaborar un documento final que logo quedará exposto, colgado na nosa web cando esta xornada este totalmente configurada dentro do web do Consello, porque estas reflexións, a parte das persoas que as poidan estar escoitando ou vendo por streaming, a parte de que alguén poida en calquera momento revisar toda a xornada, pero creo que podemos facer un esforzo de concentración na medida do posible, sin pretensións de que sexa exhaustivo, pero sí que reflicta cousas que aquí se dixeron e que de entrada xa podemos ir incorporando a unha axenda feminista do territorio, que eu creo que do territorio rural e do territorio humano, e, en fin, pero concretamente o tema que a vida de Nieves nos inspira, que é a relación das mulleres co medio rural. Lucía, empezamos co que ti anotaches? Sí, grazas. Ben, eu teño unhas notiñas e me gustaría destacar unha serie de, bueno, de algúns dos puntos, porque si aquí falose de tanta cousa e tanta cousa tan interesante e ao mesmo tempo tamén tan emotiva, e unha cousa que descubrimos é que Nieves desperta amor, cariño e admiración por donde queira que pasa, tamén en min, claro. Bueno, comezamos a mañá un pouco, comezamos a mañá con Silvia, que anda por aí, me parece. Silvia, que é veterinaria, pero que nos dixo que fora descubrindo aspectos socioculturais no seu traballo, máis alá dos animais. E falou das mulleres rurais como protagonistas do territorio. E falou moito, detivos un bocadiño, na cuestión da titularidade das explotacións agrarias. Un tema que viña de lonxe, que cambiou hai uns anos, e eu fiquei sorprendida cando nos dixo que 52% das explotacións hoxe están en maus de mulleres, algo que eu, a verdade, descoñecía, porque hai ben pouco prácticamente non había ningunha. Destacaría tamén da intervención de Ángeles Sallé, que nos falou da súa experiencia en Panamá, con mulleres indígenas, unha serie de puntos que tamén creo que se poden aplicar ás mulleres galegas. Por un lado, unha certa estereotipización das mulleres rurais, ela falou de como as mulleres indígenas están estereotipadas e como a elas non lles gusta nada ser vistas así, e falou moito da necesidade de ter en conta a grande diversidade que temos que ter en conta sempre que falemos de mulleres. Este falar de muller, que era propio dos anos 70, creo que xa nos queda un pouco lonxe, e temos que ter claro que as mulleres somos moi diversas. Por moito que teñamos moitos obxectivos comuns, moitas cuestións en común, somos diversas e é iso unha das nosas grandes riquezas, eu creo. Outra cousa que destacaría da súa intervención, que ela falou moito en torno a cuestións de emprendedorismo, foi a necesidade dun traballo a longo prazo, a necesidade dun enfoque integral, un enfoque holístico, como decimos en antropoloxía. Falou de como moitas veces hai moitos axentes a traballar no terreno, todo o mundo puxa das mulleres ou do colectivo que sea, e os colectivos a veces son vistos como un obxeto pasivo das ONGs ou das asociacións ou dos partidos ou de quen quera que veña a traballar con elas. Gustoume esa incidencia na cuestión de ver o desenvolvemento como un proceso e como algo integral, que non é só formarte como pastora, por exemplo, sino ter en conta tamén a túa vida persoal. A nosa última convidada, Ana, falou en algún momento da súa intervención de como o traballo e a vida no rural están así, e non son cosas que se podan separar. Creo que a vida de Nieves tamén
nos mostra un pouquiño eso. Despois, destacaría tamén no relato de Ana Cabana como falou da actividade de pastoreo que antiguamente parece ser incorporaba moitas mulleres como unha actividade que a lo largo da historia se foi masculinizando hasta chegar a un momento no que as mulleres ficaron ausentes, non? Falounos das pastoras de hoxendía, dunha serie de movimentos, sobre todo en Cataluña, pero gustoume moito tamén como falou do monte común, de como o agrario galego foi, ou o mundo rural, ou a sociedade rural, foi desposuída durante varias décadas do monte e como ese monte, durante o franquismo, sufriu unha mudanza terrible e pasou de ser un monte poliproductivo, agrosilvopastoril, onde había toda unha serie de relacións productivas diversas e tamén de relacións sociais e pasou a ser un aproveitamento únicamente forestal. E o digo eu que son da Mariña, que é un eucalital, onde desapareceu todo tipo de relación e incluso todo tipo de sombra diferente a que dan os eucaliptos. É interesante como nos falou dese paso do monte e como depois, que unha vez que o monte é devolto, as mulleres tiñan desaparecido del. Ana acabou a súa intervención falando da ausencia das mulleres neste novo modelo, no modelo actual de exploración do monte, mulleres que están en pé de desigualdade con respecto dos homes e que moitas veces están fora de onde se toman as decisións, fora do mundo que lles permitiría mudar un pouco esta situación. No faladoiro destacaría a presencia de dúas nais e dúas fillas, ou incluso tres, porque teño unha aquí ao meu lado tamén, aunque non estaba ligada, non? Dúas das experiencias insistiron ou faláronnos, unha delas, a da Insua, do Liño, que traballa en común a nai e a filla, e despois a experiencia de Mónica en Xermade, que a filla non estaba aquí presente, pero que nos dixo tamén que era unha empresa común. Falouse aquí tamén da importancia no feminismo da recepción da heranza ou a herencia que as mulleres vamos deixándonos unhas a outras. E aquí estaría tamén, a mí me lembrou, a figura da avoa de Nieves, que é unha figura que Nieves adora, que sempre fala dela, e que ela se sinte depositaria, non?, de toda unha sabiduría material e inmaterial que súa avoa lle regalou, non? Por último, despois, nesta parte da tarde, que quizás a temos máis fresca, fomos coñecendo máis a vida de Nieves a través de varias persoas que a queren e que son as súas amigas e compañeras de traballo, como Mercedes, como Ana, creo que era tamén a do vídeo, María, perdón, e vimos a Nieves como unha máis desas mulleres do rural que son capaces de ter unha vida poliédrica, de facer un montón de cousas diferentes e como mulleres fortes que, lonxe de chorar, como decía tamén Ana, a última convidada, reivindican e loitan por un rural con futuro e por un rural presente, lugar donde vivir, donde criar a seus fillos, as súas fillas e donde continuar un labor productivo e tamén donde guardar moita da nosa riqueza inmaterial como pobo, como cultura e, non menos importante, como guardianas do ambiente. Algo superimportante e que a veces non queda patente. Penso que quedo por aquí, porque, bueno, as palabras de Ana creo que están aínda moi presentes, igual non é necesario volver a elas, pero eu fico así coa sensación, con unha sensación como moi boa, de que estamos como que esta xornada quizás ya debíamos ás mulleres do rural, quizás durante anos estuvemos facendo xornadas con outro tipo de mulleres, e nos falta ou nos faltaba
pois homenaxear a unha parte que creo da que vimos todas e todos, probablemente as persoas que estamos aquí, non? Nada, moitas gracias, Nieves, e gracias a todas. Gracias, Lucía. Insisto, todo isto está disponible na nosa web para quen o queira ver e repasar. Como algunha das cousas que se dixeron no decurso da xornada, eu tomei algúns apuntes que me parece tamén interesante suliñar. Insisto, querendo, en algunha medida, poder facer unha proposta, unha axenda feminista de todo isto que estivemos a falar aquí, non? Está claro, pareceume que quedaba claro, que esta cuestión está vinculada absolutamente a mentalidade, a conciencización, a defensa medioambiental e, en algunha medida, tamén a loita contra o cambio climático, se é que iso existe, pero, en todo caso, que, como mulleres e como feministas, eu creo que a conciencia ecoloxista é absolutamente indesprendible. E aquí estamos vendo que sexa feito a mantenta ou simplemente como consecuencia do que acontece, ambas as dúas cousas están vinculadas. Nós queríamos facer fincapé nisto porque esta é a terceira actuación que este ano facemos alrededor do asunto mulleres e rural, coa xornada sobre mulleres rurais da que antes falábamos, vinculando a América con Galicia, doutra xornada sobre ecofeminismo na que estivemos contando experiencias tamén basicamente de mulleres galegas nesta materia, e esta na que, aínda que non figuraba expresamente en ningún dos epígrafes, é evidente que reborda por todas as partes. Eu creo que unha conclusión que non só non queremos esquecer, sino que queremos salientar. Tamén falouse de maneira indirecta ou directa dos coidados ou dese papel feminizado que sigue dentro dos patróns, dos estereotipos do patriarcado, da muller como a mantedora, a prestadora de servizos sociais dentro da familia, a responsable dos coidados, que non se valoran, que evidentemente non se retribúen, que apenas nin tan siquiera están recollidos pola memoria colectiva ou pola conciencia social de que é algo fundamental e clave. Non habería posibilidade de vivir en ningún sitio se non hai persoas que atendan a isto que agora lle chamamos cuidados e que toda a vida foi o traballo doméstico ou, como comentaba alguén esta mañán, pois que ir levar a comida ou o almorzo ou a quen estaban facendo as faenas do campo non se considera traballo. Atención a isto, eu creo que debemos de focalizar esta cuestión tamén, non somente, como estamos facendo agora con motivo do COVID, que é un tema recurrente, sino na cuestión concreta da vida no espacio rural, non porque sexa non porque sexa un espacio máis difícil, que, como ben decía Ana, pode selo ou non, senón porque está máis invisible aínda se cabe. Porque mesmo o traballo especificamente agrícola nin tan siquiera está recoñecido. O agrícola, o gandeiro, forma parte das cousas que se fan desde a casa, e o que se fai desde a casa non ten unha consideración de actividade económica. Por non falar das duplas ou triplas xornadas, efectivamente, das mulleres, que tamén é redundante, pero que hai que dicilo aquí tamén, non? Gustoume moito da intervención non quixera citar a ninguna en particular, pero, bueno, como para nós é o máis diferente, aparentemente, de todo o que se falou aquí, de Ángeles Sallé, falándonos das mulleres indígenas de América Latina, hai algo que podemos asociar a nós e as mulleres que manteñen ese vínculo no rural con algo que ten de tradicional, que irámoslo ou non, porque sigue sendo algo que herdamos e de unha maneira que evidentemente muda coa tecnoloxía e demais, pero que está moi arraizada na tradición. Bueno, pois esas realidades diferenciais do mundo rural vinculados tamén á cuestión identitaria, non? A cuestión de manter atributos ou signos ou elementos que conforman, confirman, que manteñen un contexto cultural que nos é propio e que eu creo que tamén convén suliñar.
Tamén se falou da propiedade da terra, efectivamente. Noutras xornadas das que falábamos, as cifras no mundo non coinciden co que hoxe nos decía Ana. A mí me parece un dato moi interesante que eu creo que habería que efectivamente engadir á axenda e, en todo caso, é de xusticia que a propiedade, como se decía antiguamente, la tierra para el que la trabaja, ¿no? Pues para la que la trabaja. É dicir, o feito de ter a propiedade da terra é un elemento, primeiro, de xustiza, logo pode ser un elemento tamén de medio económico, pero sobre todo a cuestión de xustiza, e eu penso que esta cuestión é algo sobre o que podería pagar a pena seguir traballando. A parte da cuestión dos cuidados na familia, os cuidados na comunidade, tendo en conta que máis alá de que cada vez empeza a haber máis iniciativas económicas ou de vida no mundo rural, a realidade actual é que siga habendo un despoboamento importante e que a maioría das persoas que aínda viven en contornas rurais, moitas veces en situacións de bastante illamento, son mulleres, pero tamén hai unha socialización dos coidados feita precisamente por mulleres que colaboran, que cooperan entre sí ou que coidan dos máis anciáns, ou mellor son algo máis anciáns que elas nada máis, pero quen coida delas, non? Por último, desde un apunte que me parece que tamén haberá que falar disto, a cadena de produción que se produce no rural, que vai do sector primario xa ao sector terciario, non somente escoturismo, que é unha cousa case que digamos anecdótica, sino que eu creo que ten a ver, evidentemente, no primario, que é a produción, no secundario, que pode ser a transformación dos produtos do rural, sexan estes cales sexan, despois, efectivamente, a comercialización, a distribución, a chegada a quen demanda, e que penso que esa cadena de valor pois convén definila como tal, poñela en valor e reclamar de quen haxa que reclamar que isto se teña en conta a hora de facer plans de desenvolvemento económico, a hora de facer plans tamén de igualdade, ter en conta que estamos falando de pois unha cadena de valor completa e que pode chegar incluso a ese cuarto sector se falásemos tamén da comunicación e da visibilidade deste traballo. Pola miña parte, insisto, son apuntes, notas do que aquí se falou, deixo vos con Rosa Arcos. Bueno, eu pouco máis que engadir, a parte de expresar as gracias novamente, o luxo de poder traballar con Lucía na coordinación desta xornada. Eu creo que hoxe nos vamos as dúas moi contentas para casa. O luxo de contar co apoio, co respaldo da directora do CEI, de María Xosé Porteiro, que non solamente fixo posible que hoxe puxéramos o foco no rural e nas mulleres, sino que xa o fixo posible este ano en outras dúas ocasións. Polo tanto, que o Consello da Cultura de Galicia que chegue esa ollada, esa presencia, esa tradición, esa cultura, todo o que emana do rural e das súas mulleres, creo que é un aporte importante no que o galla podamos seguir traballando, pero de verdade que gracias, María Xosé, porque este ano foi un ano moi rural no Consello da Cultura de Galicia. Moi rural, moi sostible e vamos, que estamos encantadas. Eu solamente me gustaría, aparte de decirvos a todas que espero que disfrutarades da xornada e que cando pensedes en Nieves vexades aquelo que eu tamén vin unha das primeiras veces que fun a visitar o seu museo e que eu lle dicía: Nieves, se en vez de vivir en Quintela do Pando viveras en Hollywood, en Nova York ou en Chicago, serías Andy Warhol, porque eu creo que sí, e que non deixemos de admirar a mulleres como Nieves, que reflexan a moitas mulleres do rural que teñen unha riqueza impresionante dentro e ao seu arredor e o saben transmitir. Eu me quedaría tamén con unha idea xeral, non, que para traballar para o futuro e que a expresou ao largo da mañán, creo que foi, non sei se foi Ana ou se foi Ángeles Allén a súa intervención, que falaba de que alrededor do rural como que hai unha
violencia estructural que se xenera desde as propias administracións, desde esa visión urbanocéntrica, urbano-burocrática, do que se concibe todo o que ten que pasar no rural, e entonces que se xenera unha violencia institucional que fai que todas esas carencias de servicios, de infraestructuras, de prestacións, pois que de alguna maneira nos estén empuxando a escapar, fan esa luz de gas que fai invisible todo o que pasa dentro do rural, que fai inapreciable, que fai desvalorizar todo o que pasa no rural e que nos vai facendo luz de gas e que nos vai un pouco apartando dese protagonismo que necesitamos. E por iso tamén me gustou unha frase que tamén escoitei ao largo do día que decía que temos que integrar e trascender. Temos que ser capaces de integrar procesos, integrar personas, integrar maneiras de traballar. Se falou moito de distintas maneiras de asociarse, de colaborar, de compartir, de sumar, e todo iso ten que ter como objetivo trascender, e trascender para construir un futuro mellor, un futuro onde poñamos en valor os nosos produtos, un futuro onde poñamos en valor a nosa maneira de vivir, onde poñamos en valor o noso entorno, onde poñamos en valor as maneiras de traballar, e un futuro para o rural onde non solamente nos mire as mulleres como as autoras dos cuidados, sino que nos mire as mulleres como protagonistas dunha vida que ten que ser social, económica, digna, feliz, digna de vivir, unha vida de primeira e unha vida da que, ademais, como tamén decía Ana en esta tarde, cando estamos aí non só producimos alimentos, cuidamos o entorno, cuidamos o medio ambiente, preservamos as tradicións, a cultura oral, escrita, e todo iso ten un valor non solamente para nós, sino para o conxunto da ciudadanía, e, polo tanto, que iso ten que ter valor, o noso traballo ten valor e temos que conseguir que se lle dé ese valor. Pola miña parte, nada máis. Gracias a todos e a todas. Vamos a proceder ao peche desta actividade. Quero convidar ao alcalde de Viana do Bolo, Abelardo Carballo Alonso, que hoxe nos acompaña representando o teu pobo, Nieves. Hai unha representación de veciños. Insisto que pido, por favor, a Abelardo que se achegue para decirte algo e para algo que te quere entregar. Non sei se hai un micro que lle podamos pasar, por favor, ao señor alcalde. A ver, espera. Nieves, si queres poñerte aquí, por favor, para que te fagamos unha foto. Bueno, eu tiña unhas palabras, pero xa considero que non vou aportar nada novo. Entonces, como xa se leva dito todo, hoxe tiñamos que estar aquí alguén de Viana acompañando a Nieves. Entonces, está Sara do CIN de Viana do Bolo, está Ramona representando a Servicios Sociales, está Santi representando a Medio Rural, está María, que está representando a Unión Agraria. E eu represento a todo o resto do pueblo. Entonces, solo pido unha cousa, que cando vaiandes a Castela e pasendes por cerca, pola Gudiña e todo eso, vos desviendes solo 19 kilómetros e vaiandes a ver o Museo de Nieves. De verdad que merecerá a pena. E ela, ademais, seguro que vos lo enseña orgullosa. Para que saquendes fotos e para que llas enseñedes a xente, porque son dignas de ver. E se podendes ver algún dos vídeos que hai por aí, verendes as maravillas que fai esta señora e os seus fillos que andan por aí tamén. Gracias a todos e gracias por acompañar a Nieves. Deixámosvos co vídeo que realizou a propia Nieves Fernández Vidueira sobre, ela chámalle o Museo da Nieves, onde a madeira e o folión cobran vida. Iremos velo personalmente, pero temos ocasión de velo aquí. Quero agradecer a Ozo Perozo a axuda que nos deu para facer deste unha peza o suficientemente concentrada para poder emitila aquí. Grazas a todas as persoas que estivéchedes, que colaboráchedes, e vos deixo con Nieves. Nieves, gracias por existir.
cada vez que traspaso esta porta é como abrir un cachiño da miña alma. É esquecer as preocupacións, as dores que poda ter e que perden intensidade. Cada figura é un intre da miña vida. Sinto percorrer a miña historia a través destes cachiños de vida. O tempo que entro nun mundo onde os anceiros viviron e onde ainda hoxe se gardan lembranzas e bellas historias. Sinto o abrazo, a veces traizoeiro da vida, vivencias persoais que a veces doían, e como se descargaba sobre a madeira, cuánto me relaxaba, e así me amoso, espida, tal cual é a vida, desatando os lazos que con nudos a veces era imposible desatalos. A religión na que me educaron, na que me tocou vivir, está presente na miña vida. Os traballos cotiás e arrepíase no corpo cando miro os meus proxenitores. Que terrible realidade. As flores adornan un sentimento como as estrelas brillan no firmamento. Ollar e non tocar. Cuánto encerra este libro. Historias, ansia de poder abrir a xanela ao mundo. Entramos noutra anaquiña de vivencias, de historias, as que a veces só eu velas me estremezo co sentir e o sentimento que foron tallados. E como expreso a perfección, e ainda hoxe o vexo. E aí estou eu co compañeiro que naide ve, pero que está, sempre está. E os paixariños que con gracia se pousaron nunha cepa e que un día aniñaron no museo, aprendendo a voar como eu voei no meu maxín. E os meus xogos, o xedrez de castiñeiro con cachiños de gallas da paliña, o misterio tal cual é, belos sentires os que tiña, estranos, sí, pero belos. E adentramos nun mundo máxico. Isto é máxico, isto é auténtico, e aquí fala a bravura, e xogando unha partida de xedrez está o peregrino e o oso dos outros de Quintela Saída. E as pantallas que me fan estremecer pensando no significado que cada unha delas levo grabado, cada cual moi especial.
Pero aí está o sentir, a natureza, o apelido, as raíces. Aí está a miña esencia, o meu sentir, o meu corazón e a loita continua nunha vida de muller. Cada vez que entro nesta sala, algo especial me percorre o corpo. Isto fai de cordón umbilical entre a natureza e a miña alma. Faime sentir aquela diseñadora que de rapaza me gustaría ser. Aqueles debuxos que na terra facía, porque o papel tiña o que non tiña. E aí está a natureza, pura e dura, vestida para honrar a nosa terra, a nosa aldea. E aí está quen a min me sigue. Aí está nas mans do meu fillo. Aí está o noso corazón. A aviación Quintela, as gaitas dos gaiteiros, o lobo, as alas do aviador, todo dentro dun corazón, corazón que a min me fai tremer. Gracias, Iván, por ser digno herdeiro do meu arte, si se lle pode decir así, o teu si é arte, que decir dun personaxe emblemático saído do Maxín que tan ben representa o que eu presinto que sería maxa pura, a natureza auténtica que tanto ten que estea seca e la fala. Sinto arrecenden os outros, mesmo a maxa das corzas que perderon os cornos e que o están, a bravura dos animales, a natureza, sempre a natureza. O mundo celta na miña vida sempre estará. É o rei e a reina que me fan sentir dal dolce galvana, símbolos de unión. E aquí está a esencia dun desfile do Entrudio 2019, exposto no museo que os meus fillos axeitaron e acondicionaron para que poida sentir o amor que eles sentiron ao facelo. Nunca saberéis o agradecemento tan grande que sinto, non vos lo imagináis. Grazas. Gracias, Dios mío, por la familia tan fermosa que me deche. Gracias. E por eles, e con eles, por o que fago, e fixen, e farei, sempre con eles. Gracias.